Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo ao pleno do día 5 do 6 do 25, coa seguinte orde do día. Punto número 1, aprobación se procede das actas. Sesión ordinaria do 30 do 4 do 25, sesión extraordinaria do 9 do 5 do 25, sesión extraordinaria urxente do 16 do 5 do 25, sesión extraordinaria do 16 do 5 do 25 e sesión extraordinaria do 29 do 5 do 25. Non hai nada, quedan aprobadas. Primeiro nós, non? Vale. Bueno, nos solicitábamos antes, fora de micrófono, igual que o Partido Socialista, introducir, facer un cambio na orde do debate plenario e introducir o punto de mocións urxentes, que está como último punto previo a rogos e preguntas, introducirlo agora en relación con unha moción presentada pola Asociación de Urbanismo para modificación do Plan Xeral. A xustificación do punto de orde do día, que como solamente será habitual neste Concello, cando algunha agrupación, asociación, empresa, incluso non deste Concello, presenta unha moción, pois se debate primeiramente para non ter, o que se queira quedar que se quede, pero para non ter que estar aquí todo o tempo, por unha deferencia hacia o público. Queríamos xustificar a urxencia da presentación desta moción. A presente moción, que o Grupo Municipal do Partido Popular asume como propia, me imagino que tamén o Partido Socialista, ten a súa orixe en unha iniciativa registrada formalmente pola Asociación Urbanismo, mediante a cual solicitaban en tempo e forma, a través do rexistro electrónico do noso Concello, solicitaban ao Concello e ao Goberno o inicio dunha modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Urbana. A pesar de haber sido presentada conforme os cauces legalmente establecidos, dita solicitude non recibiu ningún tipo de resposta por parte do equipo de goberno. Non se incluíu na orde do día de ningunha comisión informativa, nin tampouco na orde do día do pleno municipal, o cual constitúe unha omisión no exercicio do dereito de participación cidadán recoñecido tanto no artigo 23 da Constitución Española como na Lei 7/1985 reguladora das bases do réximen local. Aparte de que a xurisprudencia do Tribunal Constitucional recoñeceu reiteradamente o dereito á participación cidadán en asuntos públicos que inclúen non solamente o sufraxio, senón tamén o dereito a que as institucións den cauce efectivo ás iniciativas cidadáns, consideramos que o feito de que este Goberno non tramitara a proposta cidadán impide o debate democrático dunha Constitución de interés xeral e perpetúa situacións de inseguridade xurídica, conflitos vecinais e falta de adaptación do planeamento ás novas necesidades urbanas e sociais. Adicionalmente, factores recentes, como a entrada en vigor da lei e diversos informes sectorais urxentes, evidencian a necesidade de revisar o actual peixón que quedou obsoleto en determinados ámbitos, especialmente en materia de vivenda, mobilidade sostenible e protección do medio ambiente. Por todo o anterior, e ante a desacción de funcións por parte do Goberno local, preséntase esta moción con carácter de urxencia co obxectivo de que sea debatida e votada polo Pleno, cumplindo así cos principios de legalidade, transparencia e participación cidadán que deben rexir a actuación de toda a administración pública. Sí, o Grupo Municipal Socialista faise eco da moción presentada pola Plataforma para o Urbanismo de Fene e presenta tamén por urxencia a moción que vai defender cando sexa o momento oportuno. E pedimos a modificación da orden do día con deferencia a todos os veciños que están aquí en Fene para que non teñan que estar hasta as 9 da noite, que máis ou menos antes escoitei por aí fora que tocaría ás 7 da tarde o punto de moción urxente. O punto de moción urxente, hoxe, co pleno que temos, que ten 12 puntos, vai ás 9 da noite tranquilamente. Por lo tanto, señora alcaldesa, lle pido a vostede que varíe a orden do día e que se poda dar a continuación xa o tratamento a esta moción. Esquerda Unida. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, pois nos tendo en conta que isto é algo que se fixo en outras ocasións, tampouco nos vamos a poñer a que se modifique a orden do día, non temos ningún problema.
Benega. Boa tarde a todos e a todas. Nós, por suposto, que estamos de acordo en que se incluya na orden do día e, por suposto, que se altera a orden do día precisamente para que todas as persoas presentes poidan escoitar o debate. O que tamén quero deixar claro desde este grupo municipal é que o Partido Popular minte porque a moción foi presentada pola asociación, pero non foi presentada ao Goberno, foi presentada ao Concello, e no Concello estamos representados todos os grupos e todos vostedes podían ter presentado, todos e cada un de nós, podíamos ter presentada esa moción na Comisión de Urbanismo de fai uns días e que entrara aquí na orden do día no pleno. Vostedes tuveron reunións, o Grupo Municipal do BNG non tuvo reunións con esta asociación estes días, a nós non foi presentada esa moción máis que polo registro, por tanto, quen se reuniu, quen falou con a asociación e quen estivo de acordo co que se lles plantexou, debía de ter presentado en tempo e forma, porque a realidade de que hoxe se vai a debatir sin ningún problema esa moción, pode participar todo o mundo, dicir, que o que dixo aí é mentira, radicalmente. A deixación de funcións impiden o debate, non se incluye no orde do día porque nós non queremos. Non, se vai a incluir porque é unha proposta de que se incluya. Nós non aí vamos a traer. Con nosa asociación non falou, por tanto, nós non nos vemos representados no que se indica nesa moción, non temos por que presentala. O BNG presenta as mocións do BNG ou que ve interesantes para presentar por parte de entidades veciñais. En este caso, a nós non se nos expresou nada, eu son o concelleiro de urbanismo, ademais, que estou traballando neste tema e podo dar todas as explicacións do mundo, como dou nas comisións de urbanismo onde vostede non está. Bueno, pois nós non temos ningún inconveniente en cambiar a orde do día e agora procedemos a votar a urxencia. Votos a favor? Pois, adiante. Bueno, se o Partido Popular e o Partido Socialista non presentaron esta moción e a levaron a algunha comisión, foi por deferencia hacia este goberno, non? Igual que fixeron ustedes propias mocións que viñeron de empresas, de Megasa, que ni siquiera están instaladas aquí, de algún colexio, de algunha institución frente á Xunta de Galicia, se vostedes a asociación o colectivo de abogados e de procuradores. Ese goberno do Bloque Nacionalista Galego a fixo súa, incluso a trouxo como a declaración institucional. Quen máis quixera o Partido Popular, e me imagino que o Partido Socialista, que se incluíra como unha declaración institucional. E aparte deso, o papel todo aguanta, pero que a recollese como unha vontade de facer, non a vontade de recoller. Lamento moito que o señor concelleiro de urbanismo, que realmente o que ten competencias, pois non se dé por informado por unha moción que entra por rexistro en debida forma e cumplindo todos os requisitos legais. Bueno, o Partido Popular vai a proceder á lectura da moción. Bueno, nos encabezamos, tal como a presentamos como Grupo Municipal do Partido Popular, entendemos polas palabras do Partido Socialista que se adhire a ela, o amparo do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, e conforme previsto no Regulamento Orgánico Municipal, presenta para a súa inclusión, por vía de urxencia, a moción citada, dado que o grupo de veciños propoñentes desta moción non se atopa recollido como suxeito con capacidade de intervención directa no Regulamento Orgánico Municipal. O Grupo Municipal asume a moción como propia e solicita a súa tramitación pola vía de urxencia, o que xa quedou acreditado e argumentado. E, así mesmo, o Grupo Municipal cede parte do seu tempo de intervención aos veciños, promotores da iniciativa, a fin de que poidan expoñer directamente os seus argumentos ante o Pleno, garantindo así unha maior participación cidadá e transparencia institucional en coherencia cos principios constitucionais de participación recollidos na Constitución española. Ademais do artigo 70 da Lei Reguladora de Base de Réximes Locais, reforza o principio de participación cidadá recomendando a promoción de mecanismos de intervención directa. Por tanto, solicítaselle tamén ao Pleno que permita, e a señora alcaldesa, dita intervención cidadá como expresión do principio democrático e de garantía de legitimidade. E agora, xa entrando en debate na exposición de motivos, o Plan Xeral de Ordenación, PEXON, é o instrumento básico de ordenación integral do territorio municipal. A súa finalidade principal é regular o uso do solo e garantir un desenvolvemento ordenado e sostible que mellore a calidade de vida da cidadanía, promova a cohesión territorial e favoreza o equilibrio entre a contorna urbana e rural.
O actual peixón do Concello de Fene foi aprobado no ano 2003, nun contexto social e demográfico moi diferente ao actual. Naquel momento, Fene contaba con alrededor de 15.000 habitantes. En cambio, no ano 2025, a poboación redúcese aproximadamente a 12.350 habitantes, o que supón unha perda de casi 3.000 persoas en 2 décadas. Este descenso demográfico constata o fracaso dun plan urbanístico que, lonxe de atraer nova poboación ou fixar a existente, non respondeu ás verdadeiras necesidades do municipio. A planificación establecida polo Peixón de 2003 presenta importantes deficiencias estruturais que impiden un desenvolvemento racional e sustentável do territorio. 1. Zonificación urbana baseada en polígonos de vivendas, APEs. O Peixón contempla máis de 800.000 metros cadrados de solo urbano delimitado como áreas de planeamento específico, destinadas á creación de grandes polígonos residenciais. Sen embargo, estas zonas son inabordables pola súa excesiva dimensión e complexidade de urbanización, permanecendo sen desenvolver durante máis de 20 anos. Esta situación frea a creación de vivenda adaptada ás necesidades reais da poboación e obstaculiza o crecemento de áreas urbanas consolidadas. 2. Bloqueo do desenvolvemento en zonas rurais. As parroquias rurais de Fene, cun elevado valor paisaxístico e cultural, sofren un proceso de despoboamento acelerado. Un dos principais obstáculos para o seu desenvolvemento é que o Peixón non promove a creación de grupos rurais, o que dificulta a posibilidade de edificar vivendas nestas zonas. É imprescindible impulsar a delimitación e planificación de grupos rurais co obxectivo de permitir a construción de vivenda e facilitar o asentamento de nova poboación, contribuindo así a revitalización do rural e a preservación da súa identidade. 3. Inexistencia de revisión adaptativas do Peixón. Ao longo de máis de 2 décadas, o Peixón non foi obxecto dunha revisión integral, pese aos evidentes cambios demográficos, económicos e sociais. Esta falta de actualización supón un grave prexuízo para o desenvolvemento equilibrado do Concello e limita a posibilidade de resposta efectiva ás novas necesidades cidadáns. A Agrupación Veciñal de Urbanismo do Concello de Fene, constituída no ano 2020, promove desde entón a reflexión colectiva sobre o urbanismo municipal, contando cun amplo respaldo veciñal. En xuño de 2024 celebrouse unha asamblea con máis de 200 persoas e mantivéronse reunións como representantes municipais para expoñer as demandas recollidas sen que ata o momento se materializase compromiso claro de revisión do Peixón. Por todo o anterior, propós o Pleno da Corporación Municipal do Concello de Fene a seguinte proposta de acordo. Primeira, instar o Goberno Municipal a revisar con carácter urxente o Peixón vixente, iniciando os trámites legais e administrativos necesarios para a súa modificación e actualización integral. Segundo, que unha vez aprobado esta moción, no prazo máximo de 6 meses, se proceda a contratación da revisión do Peixón do Concello de Fene, dando así inicio formal ao proceso de modificación do plan. Terceiro, incorporar nos orzamentos municipais do 2025 unha partida suficiente destinada á redacción e tramitación da modificación do Peixón. Cuarto, aceptar a supresión das zonas APEs que se teñen demostrado ineficaces e sustituílas por modelos urbanísticos máis realistas, reintegradores e compatibles co tamaño e necesidades actuais de Fene. Quinto, impulsar a creación e delimitación de grupos rurais nas parroquias do termo municipal, co fin de permitir a edificación de vivendas e favorecer o desenvolvemento de zonas rurais, promovendo así un equilibrio territorial entre o rural e o urbano. Sexto, non asinar convenios urbanísticos con promotores privados para o desenvolvemento de solo residencial ou industrial, salvo aqueles previamente aprobados pola veciñanza a través de mecanismos de participación pública. Sétimo, crear espacios estables de diálogo e de traballo con mesas técnicas e cidadáns para recoller propostas e garantir a transparencia do proceso de revisión. Octavo, solicitar que a Agrupación Veciñal de Urbanismo do Concello de Fene sexa informada de maneira periódica e transparente sobre o avance do proceso da revisión e modificación do Peixón, garantindo o acceso a documentación relevante e a posibilidade de presentar achegas en todas as fases do procedimento. Por todo isto, solicitamos a aprobación desta moción polo Pleno do Concello de Fene.
e apoian esta moción a Asociación de Veciños de Fene, a Asociación de Veciños de Perlío, a Asociación de Veciños de Magalofes, a Asociación de Veciños de Sillobre e a Cofradía de Barallobre. Unha vez feita a lectura desta moción e tal como manifestábamos ao principio da mesma, ao Partido Popular lles gustaría ceder parte da súa intervención, ou se non toda, a un representante ou os representantes desta asociación, porque consideramos que son os máis representativos e significativos para poder argumentar todo o que está aquí recollido e é que é sobradamente coñecidos. Entendemos que existen algúns puntos dentro desta moción e así se lle tramitou, como, por exemplo, que no orzamento do ano 2025, que xa está aprobado, pois que non se pode incorporar ninguna partida, pero todos somos conscientes que se existe voluntade, existen mecanismos dentro do funcionamento do Concello, do funcionamento económico, como son as partidas, as modificacións de créditos, crear unha partida en concreto para facer o desenvolvemento e cumplir todas estas demandas e que van a ser, pois, polo menos pola maioría do pleno, que somos o Partido Socialista e o Partido Popular con 9 concelleiros, van a ser máis que aprobadas. Eso sí, con vontade do Goberno, porque, aínda que a oposición ten competencias e tamén ten obrigas, pois o que ben é certo que quen ten que traer as propostas ao pleno pois ten que ser o Goberno. Por eso nos gustaría, se a alcaldesa o permite, renunciar a nosa intervención para que poida intervir un representante ou representantes desta asociación. Gracias. Non temos ningún inconvinte, pero vai a falar primeiro o Partido Socialista. Ben, xa está lida a moción a presentamos conxuntamente, como xa quedamos, é a moción que presenta a plataforma Agrupación polo Urbanismo de Fene. Simplemente constatar algúns detalles que xa sabemos que cando se fa unha exposición de motivos se intenta dar contido á exposición de motivos. Pero sí é certo que a veces, pois, 15.000 habitantes, bueno, pois poñemos 15.000 habitantes porque nos parece, pero hai que dar sempre os datos con certo rigor. Se nos vamos ao Instituto Nacional de Estadística, temos que a máxima población deste concello a tivo no ano 1988, onde conseguiu a cifra de 15.813 habitantes. 15.813. Desde este ano 88 empezou a descender o número de habitantes, pero non moito, porque no 1995 había todavía 15.375. Si é certo que cando se aproba a revisión de 2003 do Plan de Urbanismo non estamos en torno aos 15.000 habitantes. Exactamente, o INE din que teníamos naquel momento 14.530 habitantes, o sea, 500 menos, non? Que algo que xa nos parece alarmante. Pero é que a finais de 2024 temos exactamente 12.530, é dicir, baixamos desde o 2003 ao 2024, en 21 anos, 2.000 habitantes exactos. Isto, para un pobo de 12.000, nos parece excesivo, é perder casi o 20% de poboación. Tamén hai que ser un pouco serio, o sea, botarlle a culpa ao plan de urbanismo do descenso de poboación do Concello de Fene, digamos que é unha parte do descenso de poboación, pero non lle podemos botar a culpa á revisión do plan de urbanismo. Pero sí é certo que é necesario revisarlo, porque isto que fai é afianzar a poboación. É dicir, si en calquera das APEs que temos no Concello de Fene, que en algunhas delas, para poder urbanizar e facer o desenvolvemento desa APE, resulta que hai que facer casi 300 vivendas, pois xa me dirán vostedes que empresa vai vir a Fene a levar a cabo 300 vivendas. Vamos, a mellor estaría tempo e tempo sin vendela e desaparecería a empresa. Pero sí é certo que moitos dos que están aquí, fillos, netos, etc., poden facer nos terrenos que teñen os seus pais unha vivenda unifamiliar ou unha edificación de 3 plantas ou 4 plantas entre toda a familia, etc. Polo tanto, un dos acordos que esta moción, dos 7 acordos que promove,
Un dos acordos que é a supresión das APEs, o Partido Socialista é no punto da moción que máis acordo está coa Asociación Vecinal pro Urbanismo de Fene. As APEs, por nós, por Grupo Socialista, ten que desaparecer todas. É un corsé que se lle ten ao Concello de Fene. E temos que eliminar ese corsé para que podamos expandir o Concello e para afianzar poboación e, se somos capaces, atraer xente que poida facer un edificio, dous, os que sexan, pero non 300 vivendas, 400 vivendas de golpe, que é imposible facer. Non me quero estender máis, quero que sepan do noso compromiso que estivo sempre en riba da mesa. Penso que incluso o Goberno tiña e ten o compromiso da revisión do plan, o que pasa é que estáse demorando bastante. Eu imagino que cando interveña o portavoz do grupo do BNG, pois nos dará conta de en que situación está, que, polo que dixo na última comisión do día 26 do mes pasado, parece que xa avanzamos algo, non? Ou vamos a dar un pequeno avance para que se leve a efecto o antes posible a revisión do PEXON. E nada máis, eu tamén, no nome do meu grupo, concedemos a palabra a un representante da asociación, se é que a quere tomar, e se a alcaldesa o concede. Esquerda Unida. Boa tarde de novo. Bueno, nos coincidimos con parte das cousas que se incluen na moción. Coincido, me sumo ás palabras do concelleiro de Urbanismo, porque tal, como concelleiro que é a persona que mellor conoce como está o plan de urbanismo, é o que está traballando arreo neste plan desde a última reunión, polo menos que eu tiven con esta agrupación. Eu teño que decir que coincido tamén cando se di que o mellor nos non hai interés en que nos formamos parte desta moción, porque con Esquerda Unida non falou ninguén. Eu vin as reunións, estuve nas reunións que se convocaron, fun a que se fixo en Perlío antes das eleccións, e outra reunión que houve aquí no Concello que se me convocou. Do resto, non se falou tampouco con nós nin para o tema da moción, nin para absolutamente para nada. Ben, cando se fala de tema de deixacións de funcións, tamén coincido con Manuel Polo no sentido de que ata onde eu sei, e ao mellor poido estar equivocada, porque eu non entendo de leis, pero eu recordo que unha moción que se presentou por parte de veciños desta rúa, naquel momento, non sei se agora se sigue mantendo iso así, e se variou que alguén mo diga, naquel momento ningún veciño, nin veciña, nin colectivo podían presentar mocións, pero esa moción a tiña que asumir algún grupo político para poder traelo a pleno. De feito, o portavoz desta asociación veciñal que está de hoxe aquí falou con nós como grupo político naquel momento e nós asumimos esa moción que era que se opoñían ao cambio de nome desta rúa. Entón non sei se sigue sendo así o tema de que as mocións as teña que asumir algún grupo político. Entón eu, se ninguén tampouco me pide que asuma esa moción como se nos pideu no seu día, pois entendo que o mellor hai outro grupo con quen se falou, como parece ser que foi así, e que é quen vai asumir esa moción. Entón eu aquí, me disculpe, señora Berto, pero non vexo deixación de funcións por ninguna parte. Ben, e de que nos inclúe no orden do día, mentras non haxa alguén que asuma, non podemos incluir na orden do día. Sí que tamén é certo que a nós tamén nos houbera gustado traela como declaración institucional. Se nós tuvésemos un coñecemento en tempo e forma de tal, nós soupemos que aí iban a defender vostedes e o Partido Socialista na xunta de voceiros que temos os luns antes do pleno, ou sea, fai 3 días. Houbera estado moi ben que no momento en que se presentou calquera dos grupos políticos que xa sabían que iban a asumir, de feito vostedes no seu encabezamento da moción xa non é o mesmo, aquí ven exposición de motivos se ven presentada pola agrupación veciñal e aquí xa ven presentada polo Partido Popular. Pois entón, se alguén nos houbera dito, non se ría hasta aquí, me acaba de entregar vostede. Ben, entón, me acaba de entregar vostede. Entón, se nós tivésemos coñecemento en tempo suficiente, poderíamos facer, sí, por rexistro, pero sigo dicindo, a ten que asumir algún grupo político.
Vale? Lle estou dicindo, me falou vostede o luns de que iba a asumir vostede e máis o Partido Socialista, sabendo con tempo claro que podermos haber feito unha declaración institucional na que todos os grupos políticos recolléramos, bueno, pues, as nosas impresións e todo isto. Entendo despois, por outra parte, que o plazo de 6 meses, bueno, pues non a administración é un plazo excesivamente corto, pero bueno, e vostedes o saben e nós o sabemos, sobre todo cando estamos falando de un tema con unha envergadura tal como é o plan de urbanismo. Despois, a creación de espazos de traballo, a nos parece ben, pero tamén nos gusta que se nos diga que queren a nosa participación. Se se quere un espacio de traballo no que nós, por exemplo, non estamos invitados, entendo que, por algunha parte, non hai interese en que nós estemos nese espazo de traballo. Hasta ahora, cada vez que se nos convocou, participamos sempre. Entón, bueno, nós tamén non temos inconvinte en cederlle a palabra ao tempo que faga falta ao representante ou ás persoas aquelas que queiran falar, sin problema ninguno. Eu non teño máis que engadir para, bueno, deixar espacio a quen queira intervir. BNG. Moi boa tarde de novo. No BNG estamos moi de acordo no fondo, na idea desta moción. Como concelleiro de urbanismo estou moi preocupado pola evolución do noso concello e polas demandas sociais que hai. E moitas persoas que estades aquí tedes falado comigo de problemas concretos que hai que facelos xerais para facer unha solución para todos e para todas e non solucións individuais. O urbanismo debe de ser algo que una o noso concello e non algo que nos divida. O dixen en todas as comisións cada vez que dou información en relación ao Pexón. O Pexón ten que ser de todos e de todas os membros da corporación e, por tanto, do conxunto da cidadanía. Pero temos que ter rigor. E cando digo que temos que ter rigor, o digo eu e o din as sentencias judiciais. Cando non se ten rigor, cando se escriben as cousas, se mete a zoca, coloquialmente, os pexóns se paralizan. E podemos chegar ao problema de aprobar cousas que despois nos atrapan e non valen, son nulas de pleno dereito e non valen para nada. Entón, eu pido simplemente confianza no traballo. Eu son consciente de que os prazos son realmente lentos, pero se está traballando arreo neste Concello e se están facendo moitas cousas en relación á modificación do Pexón. Moitas. Logo no debate da moción, logo de que interveñan os representantes da asociación, falaremos destas cuestións. Pero tedes que ser consciente, todos e todas, que Fene ten 600 vivendas baleiras, 95 vivendas sin acabar, 47 en ruínas que se caen a cachos. Fene ten un problema, ten solares urbanos de licencia directa baleiros. Baleiros. Non hai capacidade de construir en Fene, non hai, e non é por un problema só de plan de urbanismo, que parcialmente o é, pero non o é ao 100%. Subides por aí arriba, hai moitos problemas diferentes á utilización, ao tipo de utilización do chan. E nós estamos de acordo, nos reunimos coa asociación, nos reunimos con moitas persoas, que hai problemas nas parroquias co solo de núcleo rural que non existe, hai problemas co desenvolvemento das APEs que hai que romper, e niso estamos de acordo e estamos traballando. Logo, explicaremos ben polo miúdo o traballo que se está desenvolvendo e o que non imos facer desde este grupo municipal é defender cousas que non están ben feitas. O dixo o portavoz do Partido Socialista. Cando na exposición de motivos nos equivocamos en case 1000 habitantes, simplemente para argumentar que isto está mal, e nos equivocamos en 1000 habitantes en 20 anos, home, e despois vamos lendo todo e vai error tras error. Entón, claro, intentar aprobar isto non é posible. Si somos rigurosos, e nós o somos, e o temos que ser, porque o que aprobemos ten que valer para algo, isto non é riguroso, non se pode aprobar. E nós non o vamos votar a favor, non podemos votar a favor, tal como está. Non se deu o debate na comisión informativa, que era onde se tiña que dar, e onde quen estaba interesado en que isto se dira, se debatira. Por qué? Porque na comisión informativa se pode debater, se poden facer emendas, se poden facer modificacións e se pode chegar a acordos, que é previo ao pleno. E se traía ao pleno introducido no orden do día, con todo o mundo de acordo. Cando se traen as cousas con calzador, pasa isto. E cada grupo, cada concelleiro presente pode presentar as cousas, non ten que ser o goberno.
Eu digo isto para que quede claro en canto ao procedimento. Todo o mundo pode presentar cousas. E o goberno o que fai é gobernar e traballar. E nós estamos traballando, os grupos municipais o saben. E vou a parar a intervención aquí, porque senón xa entrar no fondo da cuestión, no que se está facendo no Pexón, como están as cousas, como están os prazos, en que momento estamos a día de hoxe. E pola miña parte nada máis, e que se quere intervir alguén, pois, sin ningún problema, pola miña parte, o que diga a alcaldesa. Pois ten a palabra o representante.
Ten a palabra o concelleiro do BNG. Bueno, pois vou explicar como está isto. E teño que decir que lamento moitísimo que aquí non se diga a verdad. Porque o pleno é un sitio onde se ven a decir o que un pensa, pero además a axustarse con rigor ás cousas que pasan ou ás cousas que son. O Concello de Fene, no ano 2011, aprobou a revisión do Plan Xeral do 2003. Se aprobou no 2011. O goberno de Iván Puentes. 2010, decembro. Decembro do 10. Decembro do 10. Desde ese día, pasaron varios alcaldes que estaban aquí, presente, e ese contrato non saliu adiante. Se chegou a un punto de revisión inicial, por razóns que se poden explicar, pero que eu non fixen, que as fixo o Partido Popular, se paralizou a revisión, porque iba a entrar en vigor a lei do solo de Galicia, unha nova lei que entrou en vigor no ano 2016 e que entraba en contradición ou que podía entrar en contradición con aquela revisión do plan. E paralízase. E hai que recoñecer que a inestabilidade política deste Concello desde o 16 ata o ano 19 non favoreceu para nada que se avanzara na revisión do plan. De feito, no ano 19, sendo Juanjo Franco concelleiro de urbanismo, se reuniu coa empresa Arquiur, que era a empresa que tiña xudicado a revisión do plan, por 180.000 euros, falo de memoria, isto é un dato, pero bueno, por unha cantidad importante. Estaba revisado, lle fixo un planning de seguir coa actuación. E iso quedou aí. Non se avanzou nada máis. Ese documento está aquí, os documentos os teño todos. De feito, eu os entreguei, en este caso, a Manel, o voso portavoz. Con aquel documento que se presentou por parte do concelleiro de urbanismo, que se lle presentou a empresa Arquiur para continuar coa revisión do Pexón, en febreiro do ano 20, marzo, eu collín a responsabilidade de urbanismo xusto co COVID. Pero en ese momento collín aquel documento e me reunín con Arquiur en xullo, cando empezamos a retomar certa actividade normal aquí no Concello con respecto a estas cuestións. Fixemos algunha reunión telemática, nos reunimos coa empresa. E empezamos a avanzar en como podíamos resolver o problema que tiña a paralización do contrato, porque había unha contradición entre o contrato e a lei que tiña que aplicar, é dicir, non valía. Bueno, estuvemos dándolle voltas a aquel documento que preparara o Partido Popular, a ver se podíamos tirar para adiante, pero polo medio surxen problemas. Surxen problemas e problemas urbanísticos. E facemos un estudio de detalle no regueiro porque as alineacións están incorrectas e se aproba en un ano e sale para adiante. Facemos unha modificación puntual de núcleos rurais en 5 puntos, como se explicou antes, porque había un problema xurídico gravísimo, e se resolveu. E non vou falar máis deso, pero os desta parte sabemos perfectamente o problema xurídico que había coas casas, sobre todo en Magalofes. Un problema gravísimo. E o resolvimos, e se solucionou ben para todos. Pero paralelamente, ano 20, 22, 23, que estábamos facendo estas cousas de urbanismo que se estaba traballando, entran en vigor as normas técnicas do planeamento. Unha normativa que desenvolve como hai que aplicar a lei do 2016. Que xa tira por terra aquel documento do ano 2019. Xa non valía aquilo no que estábamos traballando para ver de continuar co contrato. Entón, xa chegamos a un punto que, falando cos redactores que tiñan contratado a revisión do plan, como resolvemos isto? Bueno, pois fomos capaces de chegar a un acordo mutuo entre a empresa que ten o contrato axudicado e o Concello, bueno, razonando de seguinte xeito, a realidade, a de hoxe, nin a legal, nin a demanda social, nin a poboacional pola que se sacou o contrato do 2011 e hoxe vixente, además estábamos recén salidos da pandemia, entón decidimos de mutuo acordo rescindir o contrato. Eso podía acabar no xulgado hasta o día do xuicio final. E o resolvemos con eles. Chegamos a un acordo, eles cobraron unha pequena indemnización e se resolveu o contrato. Sacado ese escollo, antes deso non se podía volver a licitar o Pexón porque había unha empresa que o tiña licitado. E todo iso é unha maraña que hai que ir desfacendo. Por iso, cando eu lle transmito
á asociación ou a calquera de vós que estamos traballando, e que estamos traballando. E iso hai que resolvelo porque non queda máis remedio. En xuño do 24 deixamos en efecto contrario o contrato, hai un ano, deixamos en efecto o contrato do ano 2010. Pero por esa evolución, as cousas se foron torcendo e chegou un punto que era inviable polo incumplimento de toda a documentación, dicir, o que o traballo feito non valía para nada, en resumen. A día de hoxe temos encargado o prego de prescricións técnicas e temos encargado un visor. Son dous elementos fundamentais e temos a cartografía. No medio xa fixemos tamén a cartografía de todo o municipio. A cartografía é a documentación que din as normas técnicas de planeamento que son a base sobre a que hai que facer o pexón. Sin cartografía non hai pexón. Temos a cartografía. Ahora temos un visor, falamos hoxe cunha empresa, o 15 de maio falamos con outra e a unha delas lle daremos en breve porque é un importe relativamente pequeno e unha ferramenta de que todo o mundo vai poder ver desde a página web do Concello a través dun enlace todas as capas de urbanismo, dende o catastro ao pexón actual, toda a normativa autonómica e posteriormente, unha vez aprobada a licitación do pexón e adjudicada, será o soporte onde se supa a capa do pexón e onde poderedes facer as alegacións oportunas e ver como tiñedes a finca antes e como vos queda despois. O Narón o acaba de facer, é dicir, se pode ver na página web do Concello de Narón. É dicir, eso existe, o Concello de Pollo o ten, Miño o van facer agora, bueno, están traballando en esas cousas. A cartografía que os decía, a encargamos no 2023, a totalidade de cartografía. Nos la entregaron en abril do 23. Sin eso non podíamos seguir avanzando en licitar o pexón, porque é como intentar facer unha casa sin finca. Vale? E para a semana, quedaron entre 15 e 20 de xuño de entregarme o borrador, que como as comentei na Comisión Informativa de Urbanismo, o borrador do prego técnico e administrativo para licitar o pexón. No medio de todo isto, hai que decir que por aquí pasaron 8 aparelladores e unha arquitecta. Se xubilaron os anteriores no 19-20 e aquí houve unha serie de interinidade. Claro, os políticos son os políticos, pero os informes os fan os técnicos. E non había técnicos, botaban moi pouco tempo. E se informou en todo momento a quen quixo, se lle informou de todo o proceso, tanto grupos políticos como veciños a nivel particular. E eu xa sei que é desesperante. Para min tamén o é. A mí me encantaría ter un calendario e pudermos decir que en 3 meses temos isto arranxado. Temos moito avanzado, temos as bases do traballo feito e eu conto que agora, en este mes, teñamos o prego, polo menos en borrador, para levar a vindeira comisión, aí os grupos políticos o verán, si vale, tiraremos para adiante para empezar o traballo de licitación. E despois, en canto a financiación, foi unha pena que o PP non presentaron a emenda ao orzamento e nos metera que fixéramos o plan, porque non o fixo. Non o fixo. Entón, no orzamento hai diñeiro para empezar a contratación e, además, temos 89.000 euros da Xunta de Subvención concedido desde o ano 2007 que se iniciou o tema do pexón. Está a subvención aí que non vai chegar para o 100% do pexón, ni moito menos, pero, bueno, é unha aportación de 89.000 euros que pode ser moi interesante á hora de poder contar con fondos propios e fondos subvencionados. En todo caso, eu o que transmito é que o traballo se está realizando, non é un traballo que se vexe aí fora, pero é un traballo que dentro nos expedientes se pode ver. Se pode ver, e está feito, porque eu os feitos me podo remitir. En cando teñades o visor, vades a poder ver esa cartografía que se comprou e que se realizou, que se pagou e que está aí, e que vai ser o soporte do pexón. Cando salga no perfil do contratante o pexón, claro que vai tardar, todo vai tardar. E o que non podemos é poñer, aprobar nunha moción prazos que non son reais. O que non podemos é aprobar son acordos que son nulos de pleno dereito se nos autoimpoñemos cuestións que non son legais. Unha cousa son as declaracións de intencións, que eu estou absolutamente de acordo e o noso grupo está totalmente de acordo, estamos de acordo en que se deben poder facer vivendas non só no núcleo rural, por iso fixemos xa unhas modificacións e vamos a seguir facéndoas. Estamos de acordo en que quedes facer as APEs e o vamos facer, pero o noso que non podemos é aprobar unha cousa que non se axusta nin á realidade nin á legalidade, as dúas cousas, que comete erros. Esta moción comete erros e nós non a vamos a aprobar, non a aprobar, a votar a favor. O Pleno é soberano de aprobar o que queira. O BNG vais a ter
porque non podemos asumir o que se di aquí. E, sobre todo, non podemos asumir que se diga que nós non traballamos ou que nós mentimos, porque non é certo. O traballo está aí e se pode comprobar. E calquera de vos tedes o Concello aberto calquer día do ano para entrar nel e preguntar como están as cousas en materia de urbanismo. Nada máis pola miña parte. Ten unha advertencia aquí a secretaria que detectou na moción. Ben, nos termos nos que está redactado o punto segundo invade competencias de outro órgano, os puntos 3, 4 e 6 prescinden total e absolutamente do procedimento legalmente establecido. Advirtolles que o punto segundo invade competencias de outro órgano, que non é competente o Pleno para dotar este punto, e os puntos 3, 4 e 6, nos termos nos que están redactados, prescinden total e absolutamente do procedimento legalmente establecido. Por lo tanto, serían nulos de pleno dereito. Partido Popular. Bueno, me imagino que o normal sería que cerráramos a intervención, o Partido Socialista da igual, porque neste caso estamos todos xuntos. A esta xente que está aquí, os veciños que están aquí, que están preocupados pola súa situación, bueno, preocupados o mellor non, pero sí que queren a solución. O seu problema importalles ben pouco os termos formales de quen atrae ou quen non atrae. Eu creo que quedou suficientemente claro. Se algún destes concelleiros non lle quedou, cando a unha asociación, unha entidade, presenta neste Concello unha moción, se o Goberno lle interesa, a presenta como unha declaración institucional. E afirmamos todos e cada un dos grupos municipais que formamos parte deste pleno e que representamos os veciños, a todos os que forman parte deste Concello. Dito isto, ante a falta de traelo a unha comisión, o pleno é o órgano donde se deben de debatir este tipo de mocións. E o Partido Popular e o Partido Socialista o fan súas e os traen a este pleno para que se debate e darlle voz aos veciños, como lle damos a infinidade de asociacións e de entidades que o mellor non ten absolutamente nada que ver con FENE, pero o mellor sí cos intereses de algún grupo político. Dito isto, e en relación coa moción, xa empezando por en final, esta pequena intervención que a aclaración legal que nos facía a secretaria, bueno, pois mire, nos gustaría, volvemos a reiterar, e eu creo que é o sentido común de todos, porque aquí se trouxeron mocións de Navantia que afectan en maior ou menor medida, pero creo que en maior medida, a todo o Concello de Fene, non porque teñamos familiares que traballen ali, pero sí por o tecido económico. Xa por decir algo que engloba e que nos afecta. E foi unha declaración institucional cunha serie de puntos que me extraña moito que o Bloque Nacionalista Galego, bueno, o Goberno en concreto, o Bloque Nacionalista Galego, porque o Goberno tamén é o Grupo Mixto, Esquerda Unida, o Bloque Nacionalista Galego di que non a vai a votar porque estes puntos non se poden cumplir, porque os termos son moi curtos. Todos sabemos que as mocións non se cumplen estritamente nos plazos que están establecidos, por non recordar infinidade de mocións presentadas polos grupos municipais que nunca se levan a cabo. E isto, votar isto e non cumplir os 6 meses non vai supoñer unha nulidade do plan, non vai supoñer que vai a acabar nos tribunais porque había unha moción presentada. Non, non nos vacile. Por lo menos non vacile a xente que está aquí, que eso non é verdad. Se non son 6 meses, son 8. Queren unha vontade, e vontade do goberno, porque realmente é o goberno o que ten que impulsar estas cousas. Entón, cando decimos o goberno, son vostedes. E nos gustaría tamén facer unha aclaración coas modificacións puntuais que se fixeron no plan de urbanismo durante estes anos, que foi o Camiño do Regueiro, que foi o Piñeiro Maniños, que foi Magalofes. O explicaba moi ben antes un representante desta asociación. Non vemos licencias. Pero queremos contradicir o dito polo voceiro do bloque, polo concelleiro. Un problema legal urxentísimo, gravísimo. Un problema gravísimo porque aquí existe un plan de urbanismo que se aprobou no ano 2003, que se empezou a redactar no ano 98, en vez de paralizar o plan, esperar a que entre a lei do Chan do ano 2002, se tirou para diante. Entón, o noso plan non está adaptado para nada á normativa galega,
que o que se tería que facer é o que fixo o Partido Popular. Vamos a parar. Non vai a ser que aprobemos algo que despois non valga para nada. Entón, temos terreos urbáns en parroquias que non teñen nin auga nin acatarellado, porque este Concello, os que estaban, os que estamos, non a demos levado ali. Pero as licencias se deron por Pepe Rivera, por Iván Puentes, por Gumersindo Galego, por Juventino Trigo, por Gumersindo Galego, por Juventino Trigo. O sea, que non había tanta urxencia. Non quedaron as casas sin facer nun chan urbano. Non quedaron as casas sin facer. E iso o saben. Outra cousa é que exista determinados alcaldes, determinados concellos, que ante un informe negativo, pois non o que irán facer. Pero o chan urbano e os concellos somos os principales, os gobernos, os que xestionamos, os que xestonan, de levar os servicios básicos aos lugares. Pero se xa definimos zonas urbanas onde non hai servicios, pois o mellor tenemos que emendala, aínda que os que estemos agora non somos os que aprobamos ese plan. Por eso, esa urxencia do pilleiro, de tal, e o Partido Popular, que votou a favor destas modificacións, do dixo por activa e por pasiva, estas modificacións de plan non se fixeron nun día, non pensades que colleron un equipo de urbanismo, veña, pon o magalofes. Non, levou tempo. E sempre lle dixemos a revisión de todo o plan. Primeiro veu o regueiro. O argumentario era as alineacións do chan que se iba a facer ali. Bueno, despois nos traxeron aquí o Piñeiro, despois nos traxeron magalofes, co tempo que leva a facer todo iso. E en vez de facer unha modificación de todo o plan, quero que vostede comenzaba a súa intervención. Pois eso non se fixo así. E o pasado está. Pero sí que é certo, ustedes toman unha alternativa de mutua co equipo redactor, que si ben é certo, está Iván, cando se acose o contrato, de rescindir o contrato. O Partido Popular no ano 19, en vez de rescindir o contrato, de acordo con estes señores, acordou prorrogalo. E se lle pagou, que non o fixeron gratis. Non foi unha superxestión, nin que a empresa dixera, veña, pois continuo, pero polo mesmo precio. Non, se adoptou unha prórroga. Eso foi o que se fixo no ano 2019. E despois, en canto ao orzamento do ano 2025, a Xunta de Galicia, todos os anos, a este Concello, non a todos, que estamos en revisión do plan, fai unha aportación económica. Unha aportación económica importante. E se o goberno municipal de Fene, que leva aquí, este en concreto, desde o ano 20, desde xaneiro do ano 20, é incapaz de consignar unha partida que o complemente, é moi triste, pero que a maior abundamento, o peor, é que sodes estades sendo incapaces de executar esa subvención que nos están dando desde a Xunta de Galicia. Dito isto, a nós nos gustaría que non seña impedimento legal, porque, mire, de momento o Partido Popular, polas accións xudiciais, polas accións ou pola toma de decisións que tomou neste pleno, non acabou nun xudgado. O Grupo Municipal do Partido Popular, polas accións, votacións que fixo neste pleno, non acabou nun xudgado. Non entendo como o Bloque Nacionalista Galego pode ter tanto a pena de poder votar, facer isto como unha declaración institucional, porque hai uns artigos que poden ser nulos. Mire, señores do BNG, daen outros motivos porque os que dan non se entenden. E o que sí nos gustaría que, pese a que voten en contra desta moción, que ou se absteñan, non a van a apoiar, dixeron, pois pese a que non a apoyen, que continúen adiante co traballo e que polo menos cumplan o que está previsto aquí nestes acordos. Pasamos a votación. Votos a favor da moción. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 2. Dación de conta das resolucións da Alcaldía dende o número 414/2025.
Punto número 2. Dación de conta das resolucións da Alcaldía dende o número 414/2025 a 603/2025, con especial mención a resolución número 601 de modificacións de réximen de determinación de concelleiros e concelleiras que exercerán os seus cargos con dedicacións. Punto número 3. Dación da conta de execución orzamentaria trimestral correspondente ao primeiro trimestre do exercicio 2025, proposta 2025/G006/000135. Paso a palabra ao concelleiro de Facenda. Hola, boa tarde a todas e todos. Bueno, pois partimos das previsións do orzamento prorrogado, posto que todavía non estaba en vigor o novo orzamento e, como puideron por comprobar nos documentos do trimestre, a declaración líquida foi de 2.479.000 euros e o total de pagos de 2.150.000 euros. Punto número 4. Queres algunha palabra? Sí, Partido Popular. Bueno, señor concelleiro, benvido. Mire, como coñemos isto? Facturas, documentos xustificativos pendentes de pago ao final do trimestre. Dentro do período medio de pago, fixéronse un total de 774 operacións. E fora do período legal de pago, 1.399, casi o dobre. Isto, se fora algo inusual, extraordinario, pois non chamaría tanto a atención. Pero que a tónica deste Concello, deste Goberno e, por ende, en perxuízo deste Concello. Da igual que ustedes, e isto non me estou referindo a usted como concelleiro e como membro deste goberno, porque non é que acabe de chegar, usted estaba aí redactando o Consello Escolar, pero algo escoitaba de temas económicos. Lle din a ustedes, considera, estos todos son informes técnicos, non os fai o Partido Popular, e moito menos o goberno, que a corporación cumplirá a regra de gasto o cerre o peche do exercicio corrente. Lles din que non. Mire, teñen vostedes algún plan? Sei que non van a ser os plans que tiña a anterior concelleira, porque iso xa se ve que non deron froito ningún. Usted ten algo pensado para solucionar a situación tan gravísima que existe económicamente neste Concello e, por tanto, que afecta aos veciños e as veciñas de Fene? Me imagino que este cambio de xestión, este cambio no goberno, poñelo a usted ao frente, será porque terá pensado asumir unha serie de medidas que terá, en fin, un plan para solucionar esta auténtica hecatombe na que estamos metidos, na que nos meteron vostedes e que cada vez é moitísimo máis grave. Non sei se vostede nos quere dar conta neste punto ou se o vai a deixar para os seguintes puntos que a verdade ven usted cargado de propostas, as que lle faltaron en educación, as trae vostede para esta comisión. Partido Socialista, nada. Esquerda Unida, nada. Non? Estabas. Vale. Punto número 4. Dación de conta do período medio de pago e morosidade correspondente ao primeiro trimestre do exercicio 2025, proposta 2025/G006/000164. Punto número 5. Vai falar o concello.
O concelleiro dirá se quere intervir. Sí, vou comentar o período medio de pago do primeiro trimestre do exercicio 2025. Como na documentación que se entregou, no primeiro trimestre resultou de algo máis de 60 días e o ratio de operacións pagadas no primeiro trimestre foi de 38 días, cun importe de casi 1.200.000 euros. E dentro das facturas pendentes de pago no primeiro trimestre, pois hai outro 1.200.000 euros que están dentro do período legal a fin do trimestre. Punto número 5. Aprobación se procede do expediente de contratación do suministro de enerxía eléctrica aos centros de consumo pertencentes ao Concello de Fene. Proposta 2025/G006/000169. Paso a palabra ao concelleiro de contratación. Bueno, como se comentou xa na comisión, se trata de aprobar no pleno polo seu importe o contrato da enerxía eléctrica. É un contrato complexo desde o punto de vista dos conceptos, porque ninguén creo que casi entende ben a factura da luz como canto máis entender a factura de 1.000.000 de euros de luz. Entón, se divide en 4 bloques en función do tipo de consumos que se realizan. É un contrato de un ano máis un ano. Hai unha tarificación no prego de prezos. Trátase de optimizar e de obter unha baixada nos actuais consumos. O prego prevé incrementos ou decrementos de reduccións de número tanto de contadores. Temos aí, ademais. E, ademais, vamos incluir, e isto é importante, previa aprobación do expediente tal como está, propoñemos a inclusión na orden do día de unha emenda de inclusión aí no apartado 30, aí hai un apartado 30 que se fai unha interpretación, modificación, suspensión e resolución do contrato, que xa prevé o propio contrato que pode haber altas e baixas, pero expresamente queremos deixar fixado no contrato polo seu consumo o CUPS, non o vou ler porque son moitos números, pero que hai un CUPS que previsiblemente cambie de titular, que é o bombeo que está situado en Mugardos, no que lle chaman o das cagallas. Entón, poñemos esa advertencia, incluímos esa advertencia no propio prego, por si facemos un cambio dese bombeo, que é a intención, que quen se presente xa sabe que ese volumen que se está facturando aí vai a desaparecer. Como propoñemos nos a emenda, non hai que votar. Claro, afecta ao prego, non a proposta. É dicir, se incluíra no prego ese CUPS, de que ese CUPS que se pretende a súa supresión. Entón, que existe esa previsión de que se pretende a súa supresión. Con todo, o prego contempla un máis menos importante de subida de elementos, bombeos que aparezcan novos ou outras cousas que aparezcan novas, ou que poda eliminarse ou unirse algún tipo de contador, ou que se suprima algunha unidade en algún centro porque desaparece. Bueno, ese é o resumen. O prego, como digo, son máis de 1.000.000 de euros cada ano e esa é a razón de que veña ao pleno, que teña 30 días de boletín e de exposición, e logo a súa contratación, mesa de contratación, xa non é tan farragoso, porque ten dous factores de valoración, un o prezo, que é o 95%, e o 5% a criterios ambientais da procedencia da enerxía eléctrica. Por a miña parte, nada máis. Partido Popular. O Partido Popular en este punto se vai abster. Consideramos que a intención é boa, que é algo que se viña falando desde fai tempo por parte do Goberno, que se estaba traballando na elaboración deste prego, en concreto a concelleira anterior de Facenda. Parece que existe unha realidade e a ver como sale. Eu, cando salga, non me olvido, aplaudirei cando salga, pero porque se isto sale adiante e sale ben, porque se sale mal, non, pero se sale ben vai a ser bo para os veciños deste Concello, entre os cuales estou, e co cual agradecerei, pero permítanme
que ainda manteña unha certa desconfianza polo seu modus operandi, a ver que xa está en ese pleno, en ese prego, ou si sale a licitación correctamente, si se presentan empresas. Lles deseño, o Grupo Municipal do Partido Popular toda a sorte do mundo e que poida salir adiante. Non vamos a ser impedimento para que isto chegue a bo fin, nos vamos a abster. Partido Socialista. Ben, o Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista, vai votar a favor desta proposta, deste contrato, porque é algo que viñamos pedindo ya a anterior concelleira desde o inicio do ano 2024, cando o Goberno do Estado modificou o prezo recargando nun 20%, lémbrese vostede que eu viña dicindo mes tras mes, que viñamos pagando nos recibos da luz un 20% máis de recargo en todos os conceptos. Consumo e potencia. Co cal, dos 2.400.000 euros casi que lle dimos ás eléctricas no 2024, un 20%, o sea, 480.000 euros, máis ou menos, era dun recargo que nos puso o Estado. O sea, era imperdonable para o Estado que nos puso ese recargo, non por así dicirlo. Pero o que teño claro é que felicitamos que por fin se traia este punto aquí e agora, non sei se lle teremos que poñer unha vela a Virxen de Chamorro para que se presenten empresas, porque a diferencia, a forrar 1.149.000 euros, que teñen vostedes pensado que se vai a forrar, a verdade é que se o conseguimos, hai que poñer a vela. Esquerda Unida. Concelleiro. Nada, pois, grazas a todos os grupos polas súas intervencións e grazas, por suposto, á concelleira, porque o único que fixen foi traerlo aquí. O traballo viña feito, lóxicamente, de atrás, pero nós somos un equipo de traballo, un equipo de goberno, e o que facemos é colectivo, e, como decía a concelleira do Partido Popular, polo ben dos veciños e veciñas de Fene. E é, eu creo que a primeira vez na historia deste concello que se licita a enerxía eléctrica. Na miña cabeza non apareceu un contrato, porque pasamos do monopolio a esta liberalización tola, que de baixar prezos nada, máis ben ni competencia ni nada, pero bueno, eso é para falar en outro, sería para falar nunha moción, nada máis. Pois pasamos á votación, votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 6. Aprobación. Se procede á moción do PP sobre a implantación da carreira profesional do persoal municipal. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, vamos a proceder á lectura da moción presentada por este Grupo Municipal para instar ao Goberno Municipal a implantación da carreira profesional do personal deste Concello. Exposición de motivos. A carreira, nos gustaría facer unha pequena corrección que vou a facer na lectura e en relación cun artigo que me imagino que xa estará puntual, xa sería advertido por parte do Goberno con todo o debate legal que tivemos hoxe, que na moción se fai alusión ao artigo 59 e o artigo 75 e seguintes. A carreira profesional é o dereito do persoal ao desenvolvemento progresivo da súa traxectoria profesional conforme aos principios de igualdade, mérito, capacidade e antigüedade, mediante a avaliación do desempeño e adquisición de competencias profesional. A Lei do Estatuto Básico do Emprego Público, no seu artigo 17, establece o dereito do persoal empregado público á progresión na súa carreira profesional e ao desenvolvemento profesional conforme aos principios de igualdade, mérito e capacidade. Así mesmo, o artigo 20 do mesmo texto legal establece a necesidade de implantar sistemas obxectivos de avaliación do desempeño como base para a progresión profesional. Moitos concellos de España xa desenvolveron e implantaron sistemas de carreira profesional, o que contribuiu a motivar
ao persoal, mellorar os servizos públicos, reducir o asentismo e dignificar a función pública. Porén, o noso Concello aínda non desenvolveu un sistema estruturado de carreira profesional que permita recoñecer o compromiso, a experiencia, a formación e o desempeño do seu personal. Consideramos urxente dar cumprimento ao disposto no Estatuto Básico do Empregado Público e recoñecer os dereitos laborais do personal municipal. Así mesmo, unha carreira profesional ben deseñada contribuirá ao fortalecemento da administración local e á mellora continua dos servizos que se prestan á cidadanía. A implantación da carreira profesional no ámbito do emprego público, como xa citamos, conta cun sólido respaldo normativo, tanto a nivel estatal como autonómico. A nivel estatal, o Estatuto Básico do Empregado Público, a Lei 7/2007, e no ámbito galego, a Lei 2/2015 do Emprego Público de Galicia, no seu artigo 75 e seguintes, regula expresamente a carreira profesional do personal ao servicio das administracións públicas galega, incluído tamén as entidades locais. Esta normativa establece que as administracións deben impulsar sistemas de progresión profesional baseados na experiencia, na formación continua e na avaliación do desempeño. Por tanto, a posta en marcha da carreira profesional no noso Concello non só é un acto de xustiza laboral, senón tamén un deber legal e unha ferramenta clave para modernizar e mellorar a administración pública local. Por todo isto, estamos ao pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar o Goberno municipal a iniciar de maneira inmediata os traballos necesarios para a implantación da carreira profesional do personal municipal de conformidade co establecido no Estatuto Básico do Empregado Público. Segundo, constituir unha mesa de traballo técnica e sindical para definir o modelo de carreira profesional garantindo a participación da representación legal das traballadoras e dos traballadores. Terceiro, establecer un calendario de traballo para que o sistema de carreira profesional estea regulado en funcionamento antes do remate do presente exercicio orzamentario. Cuarto, incorporar no orzamento municipal a dotación económica necesaria para facer efectiva a carreira profesional de forma progresiva e conforme a criterios obxectivos e transparentes. Quinta, dar traslado deste acordo á Xunta de Personal e ao Comité de Empresa, así como representantes sindicais do Concello. Creo que, por parte do Partido Popular, en concreto, en diversas ocasións a este Goberno, se lle instou ou se lle preguntou pola creación desta carreira profesional, que recentemente, non hai moitos meses, se nos contestou que non se iba a levar a cabo. Traemos precisamente esta moción porque consideramos, tal como expoñemos, que unha ten cobertura legal, outra, consideramos que é unha boa maneira de promocionar, de motivar aos distintos traballadores deste Concello e evitar con hilo que se nos vayan traballadores deste Concello que permuten a outros lugares ou que pidan cambio a outros lugares precisamente porque melloran as súas condicións laborais. Dentro das condicións laborais está a condición económica, que é unha das máis importantes ou casi máis importantes das condicións laborais. E por iso o Partido Popular trae esta moción, porque nos parece que é un tema de xustiza laboral. Reiteramos, consideramos que tamén é un deber legal e a clave para modernizar e mellorar a administración pública local, en este caso a nosa, que é a que nos afecta e a que debemos de xestionar e complementar. Partido Socialista. Desde o Grupo Municipal Socialista estamos bastante de acordo co fondo da cuestión que presenta esta moción do Partido Popular. Pensamos que os empregados públicos teñen dereito á promoción e teñen dereito a ser formados no seu posto de traballo e a estar constantemente actualizados. A promoción profesional, como sabemos, pode ser horizontal ou vertical. E para a promoción horizontal, isto é, a progresión profesional sen cambio de posto de traballo,
É importante que se implante a avaliación do desempeño, que permitirá fixar criterios obxectivos para esta promoción. Pero, ademais, tamén é preciso avaliar o desempeño do empregado público para a promoción vertical. Os funcionarios, como servidores públicos, teñen dereito a promocionar, pero tamén teñen a obriga de cumplir cos súas funcións e co seu traballo. A avaliación do desempeño é o procedimento mediante o cal se mide e valora a conduta profesional e o rendemento ou logro de resultados dos empregados públicos, tal como está recollido na Lei do Empregado Público de Galicia. E por iso queremos propoñer unha emenda de adición á moción do PP, que se recolla no primeiro punto dos acordos que se engada a seguinte frase: instar ao Goberno municipal a iniciar de maneira inmediata os traballos necesarios para a implantación da carreira profesional e que se engada e a avaliación do desempeño do persoal municipal de conformidade co establecido no Estatuto Básico do Empregado Público. Si se acepta esta emenda, nosotros imos votar a favor. Pois non existe ningún problema por aceptar esa emenda, porque realmente o que se insta aquí é o Goberno que empece a traballar. Despois o regulamento terá que especificar en que maneira se vai a regular e se vai a poder promocionar dentro desa carreira profesional. Non entendemos que exclúa nada ni que contraciga nada, é máis, é que creo que xa vai implícito, pero como diría como sendo galego, o que abunda no daña, e por nós non existe problema ningún, engadino. Podería repetir, por favor, para que tome nota, secretaria. A seguinte frase é a avaliación do desempeño, intercalada no primeiro punto, e o vou a ler todo completo. Instar ao Goberno municipal a iniciar de maneira inmediata os traballos necesarios para a implantación da carreira profesional e a avaliación do desempeño do persoal municipal de conformidade co establecido no Estatuto Básico do Empregado Público. Esquerda Unida. Eu quería preguntar se a presentación desta moción, se por parte do Partido Popular, se foi, digamos, tratada anteriormente, bueno, antes de presentala, coa representación dos traballadores, se foi así, se a representación dos traballadores pois a trasladou aos traballadores e traballadoras do Concello. Perdón. BNG. Sí, claro. Cando lle toque. Bueno, a mí me encantaría saber este PP sindicalista se falou efectivamente coa parte social, con unha parte da parte social, ou foi de inspiración divina. Porque é sorprendente que neste pleno veñan dúas mocións cando saben perfectamente que a anterior concelleira de personal estaba traballando, que tiña as mesas de traballo e as reunións pertinentes coa parte social, que o actual concelleiro xa se reuniu cos representantes dos traballadores, ademais profusamente, que a carreira profesional é materia de negociación e que nós xa dixemos que tal como se negociara non era viable e a negociamos nós, porque non é viable económicamente e non é viable xurídicamente, é dicir, bueno, xa sei que vostedes son capaces de votar con todo en vermello, nós non. Intentaremos non ir saltándonos todo o tempo. Se podemos facer as cousas regular, nós vamos facer mal. E se as podemos facer ben, nós faremos regular. E ademais, nós falamos cos traballadores e cos traballadores do Concello, cos seus representantes. Hai unha proposta de mesa, na mesa de traballo esa que din que hai que facer rápido, porque nós xa fixemos. E nesa mesa de traballo se fixe unha proposta a curto prazo de productividades acordada cos facturas de servizo para, bueno, polo menos incentivar eso que se di na moción, que estamos de acordo, que hai que valorar o traballo, incentivar, estamos totalmente de acordo. O problema é, vostedes teñen cuantificado canto é a carreira profesional. Nós tiñamos cuantificada a proposta anterior, era inviable. Esperemos que a rebaixa na luz nos permita subirse os traballadores e traballadoras de Concello, pero mentras é tanto é imposible, porque non se pode falar de unha cousa
E despois da contraria, que o van facer dentro un pouco, nos seguintes puntos do orden do día. Entón, aquí falan dunha cousa e nos seguintes puntos do orden do día van falar xusto da contraria. Entón, mire, teñen que vir máis polo Concello e saber un pouco máis como funciona isto, porque os vexo un pouco ausentes. Partido Popular. Mire, a carreira profesional é unha proposta coa que o Partido Popular está totalmente en contra. Perdón, a favor, xa me quedo. A favor. Unha moción de censura que vostedes fixeron xunto co Partido Socialista, perdón, con 2 membros do Partido Socialista, impediu que se levara a cabo, vale? Que se empezara a negociación. É unha proposta do Partido Popular que levaba no seu programa que con anterioridade, ao finales do segundo mandato, que remataba no ano 2019, xa se empezara a tomar consideración con os grupos cos representantes sindicais. Que pasa? A partir de xaneiro do ano 2020, gobernan vostedes. O Partido Popular, deso non nos acusará, non, de que se preguntou hasta a saciedade en plenos e en comisións, como iba a carreira profesional. Ben é certo que nos decían que tiñan equipas de traballo, que se reunían, que estaban xuntos. Si é verdad. Pero, Dios mío, señor concelleiro, usted, que lle pasa como a min, gozamos de cousas bastantes en común, pero unha delas é a memoria. A súa compañeira, concelleira personal, fará 3 meses no pleno, dixo, non vai haber carreira profesional. 2-3 meses. Trouxemos un orzamento. Perdón, voume corrixir. Trouxeron un orzamento. No que, pero fai 2 meses trouxeron un orzamento. 0 euritos para a carreira profesional. Non nos veña vendendo milongadas ahora de que usted xa está traballando. Dito isto, e empezando pola primeira intervención, creo que lle quedou claro á concelleira do Grupo Mixto. Isto é unha proposta do Grupo Municipal do Partido Popular, algo que consideramos que é de xustiza. E lle poido decir unha cousa, que non creo que exista ningún solo traballador neste Concello, ningún solo, aínda que o traiga o Partido Popular e lle teña unha ánima adversión, que non queira carreira profesional. Carreira profesional. Aquí o que se trae é traballar na carreira profesional. Non traemos un regulamento, non traemos uns cartos en concreto que haxa que consignar. Sinceramente, non o creo. Mo presenta. E, además, ese traballador ou traballadora que non existe, que este en contra da carreira profesional, se usted o en contra, que lle explique os representantes sindicais, que lle explique cales son os seus motivos para estar en contra dunha carreira profesional. Dito isto, de xustiza, consideramos que é legal e que hai que empezar a traballar en eso, regulalo, volvemos a retroceder no tempo. Di o señor concelleiro a hora de personal. Usted sabe os cartos que hai que consignar? Non o sei. O que, desde logo, non faría nunca un orzamento consignando 5.000 euros para a carreira profesional como fixeron vostedes. Eso é rirse da xente. Tamén lle recordo que esa mesa de negociación na que vostedes trouxeron aquel regulamento no que a actual alcaldesa, anterior concelleira de personal, saliu baixo palios. Casi a collen no colo, en ombros, le aplaudía a xente, abrazábanse, por fin, temos unha carreira profesional. A intervención desta concelleira nesa mesa de negociación foi a seguinte. Me acordo perfectamente que estaba a secretaria accidental ou a técnica, unha señora que se chama Lara, e lle fixen 2 preguntas co asesor externo. Mira, pero é preceptivo un informe legal. Sí, existe. No. Mire, pero é que o papel todo aguanta. O papel todo o aguanta. Onde está o respaldo económico para levar este regulamento adiante? Non hai partida económica. Aquí aplausos, besos, abrazos. Pasaron os anos, nin se regulou, nin se informou xurídicamente, e o máis grave, non houve nin atitude por parte do goberno de consignar un peso. Perdón, 5.000
euros. Mire, señor concelleiro de personal, o Grupo do Partido Popular nesta moción o único que lle pide é que se aprobe unha carreira profesional. Tamén lle digo, se por parte dos representantes dos traballadores lle din que non lle faga caso ao Partido Popular, xa non o fa nunca. Si por parte dos representantes dos... no vai a ser esta ocasión que se lance usted y diga, me voy con la del PP que me dijo esto. No, no. Usted o que lle digan os traballadores. Por eso o consulta, lle di, os do PP trouxeron esta moción e yo pensando en vosotros votei que non. Eso é outra cousa. Pero usted, isto, nos consideramos, non nos vamos a reiterar, que ten que ser. Pero si ve usted que os representantes dos traballadores ou os traballadores le dicen no, usted faga outra cousa. E o feito de facer este regulamento e empezar a traballar, a pregunta que me di usted, canto vai a supoñer a carreira profesional? Non o sei, usted tampouco. Pero que lle vou a dicir unha cousa, empeza a facela. Consigna, e usted tampouco sabe. Porque se pode... Mira, o importante é tela, e usted en eso non me vai a convencer. Lle convencerá as orellas a 4 que o queiran escoitar a usted. Pero non a xente que sabe un pouco desto. Non son eu, solamente escoito da xente que sabe. Usted consigna unha cantidade. Mire, é que lle vou dicir unha cousa. Esa cantidade irrisoria de 5.000 euros, se usted tuvera unha carreira profesional, ustedes, vou a falar en plural, porque ustedes soen falar moito en singular aquí, somos 6, me parece que o resto non o ven, pero están. E ustedes son 8. Non o ven, se esos 5.000 euros e estuvera aprobada a carreira, pero co seu informe xurídico, como ten que ser, respaldado, e con esa consignación presupostaria, dende o ano que o consignaron, igual xa levaban ustedes 50.000. Un ano 5.000, outro ano 10.000, que era un chiste. Un chiste. O caso é creala e dotala económicamente. De pouco? Pois empezamos pouco a pouco. Empezamos pouco a pouco, pero empecemos. Pero empecemos en serio. Non demos o caramelito daquela mesa de negociación histórico. Nada. Agua de borraja. Nada de nada. E por encima ven usted aquí ahora a contar lo que, claro, aquel que aprobamos nós, sin informe xurídico. Bueno, por Dios, que eu non sei a quen, de verdade, señor Polo, eu digo en serio, creo que non o di, o sea, usted pon aquí un papel, vou a actuar, porque que usted diga eso, teño que asumir, home, o día que trouxeron ese papel, hasta a concelleira de personal sabía que non valía para nada. Bueno, creo pensar que o sabía, porque se non o sabía, vayan de dando información, porque a día de hoxe é alcaldesa de todos e de todas. O saberá a día de hoxe, non? Hombre, 5.000 pavetes. Empezar, regular, con informes xurídicos, que se aprobe o regulamento, consignar unha cantidade, reiteramos, existe este orzamento, somos conscientes que existen as modificacións de créditos, prever unha partida, prever algo, ir evolucionando. Con un regulamento xa se pode ir prevendo. O primeiro ano se consignará tanto, o seguinte tanto. Empezar a traballar nese momento. Non me diga usted así, porque realmente o ano que consignaron eses 5.000 euros, ou foi o ano anterior, lle deron ustedes a todos e cada un dos traballadores, con independencia do traballo que houvesen realizado, o que facía antes alusión ao concelleiro PSOE, a todos, os que estuveron traballando na calle COVID, o que non, pois non quero mentir, pero igual 800 euros. Para eso había, pero para facer a carreira profesional non había. Unha gratificación. E nos non queremos eso para os traballadores deste Concello. Queremos unha regulación e no tempo, e que se valore. Pero tamén, lle vou a decir, agradecer o voto do Partido Socialista, que vai a salir adiante, porque somos 9 na oposición, pero tamén lle vou a decir unha cousa. Se usted ou a concelleira de Esquerda Unida lle din aos traballadores, que son ustedes do goberno, non a queremos, non tiren pa diante, que nós tampouco turramos. Gracias. Claro, pero, bueno, pois Esquerda Unida, pero a pregunta tiña que contestarla. Entón, solamente era unha pregunta para que se me contestara para poder intervir. Non
nin con ninguna doble intención, nin con nada de nada, simplemente quería sabelo. Entón, bueno, pola nosa parte, entendemos, vamos a ver, que o primeiro punto, como efectivamente se lle dixo, se estivo traballando no tema da carreira profesional, si se estuvo traballando no tema da carreira profesional. Nos, por exemplo, no tema de incorporar no orzamento municipal do seguinte ano unha dotación económica, pois podemos estar totalmente de acordo. Estamos de acordo co que di a moción, que hai que asociar a formación continua, a responsabilidade, o facer dos traballadores e todo eso, coa carreira profesional. Vale. Sabemos que hai unha proposta por parte da Consellería de Persoal para a representación dos traballadores, proposta que creo que non tuvo todavía, que me corrixan se me equivoco, pero creo que non tuvo todavía resposta, creo. Ben, é certo que os tempos que manexamos ahora mesmo non son os mesmos que tiñamos no momento en que se aprobou a carreira profesional. E conviña volver a darlle unha volta e plantexalo que se adapte ao momento actual que estamos vivindo hoxe. Por outra parte, tamén é certo que os traballadores e traballadoras deste Concello tampouco son responsables da situación que poidamos vivir neste momento no Concello nós, en este caso, aínda non estando de acordo con algunhas cousas que se din aquí na moción, e insisto, se estivo traballando, por moito que vostede diga, se estivo traballando moito no tema da carreira profesional, e a situación ahora mesmo é complexa, pero nós entendemos que sí, que é algo que os traballadores e traballadoras do Concello teñen dereito a elo, e nós, en este caso, vamos a votar a favor. Eu quería facer unha intervención con respecto ás declaracións o que dixen nun dos últimos plenos respecto á carreira profesional, e dixen non neses termos. Non aí vamos a seguir adiante coa carreira profesional, non neses termos, nos termos que estaba concebida. Evidentemente, a situación económica do Concello e, en xeral, cambiou moitísimo, e as mesas de traballo as inventamos nós. As mesas de traballo cos sindicatos as inventamos nós. Bueno, eu, desde logo, teño claro que as inventamos nós. Nós acudimos ás mesas de negociación e nós dábamos toda a información, polo menos antes de chegar o mesmo día ás mesas de negociación 31 de decembro. Eso por un lado. Si tiñamos cuantificada, eran máis de 400.000 euros. Entón, era inviable. Temos... se quedou xa en facer estas mesas de traballo, continuar esas mesas de traballo coa parte sindical e negociar unha nova carreira profesional. E eu lle pediría que revise as súas declaracións. No meu discurso de investidura dixen igualdade, por favor. Revise o que acaba de decir hai un momento. Pois cando este publicado o escoito. Mire, concelleira Mari Carmen, pois solamente para aclararlo xa, non lle quedou moi claro todavía. Eso é o que me decía o Apolo. Polo, usted sabe perfectamente que isto non era nada, o papel que se trouxo aquí. E eu quero que lle quede claro a usted. O que se levou a mesa de negociación non era nada, era un papel 10, 15, 20. Se non leva un informe xurídico, é como se usted lle veñen por aí pola porta e lle di tome a licencia da obra, vaya empezando. Verdad que non? Que leva un informe técnico, un proxecto tal. Bueno, pois é para que de claro. Non había nada. Había un papeliño que se trouxo aquí de 20 folios, 200, nada máis, sin estar amparado por informe xurídico que informase a favor ou en contra. Nada. E sin prever un solo euro, que é o máis importante. Dito isto, non sei que problema pode ter o Goberno en aprobar esta moción. Sabe por que yo digo? Porque, mire, traemos unha moción que para nada, por moito que acabe de dicir a señora alcaldesa, se mete, ou a señora alcaldesa ou a concelleira do Grupo Mixto, con que se traballou ou non se traballou por parte do Goberno. Todo o que lín é o que pon aquí. E que non hai ni un solo apartado no que se diga que este Goberno non traballou. Na moción, na intervención, se di. Eu non o vexo por ningún lado. O mellor era do concelleiro Grupo Mixto ou en contra, ou senón o interpreta.
Non o pon en ningún lado, en ningún. En cal o pon? A iniciar de maneira inmediata os traballos. Claro, aquí o pon, pero é que para iniciar os traballos dun regulamento que se aprobe con su... Non é que non, é que é bastante light, bastante obxectiva. Mire, me preguntaban ustedes se trouxeran uns representantes sindicais. Pois hasta podría traer un representante sindical que fora máis afín a usted, porque non se mete para nada co equipo de goberno. Instar a que se proceda a regulamento. Non acaban de recoñecer ustedes que están comenzando a realizar un? Entón, que non diga nada. Pois aquí o que di é instar. Entonces, non entendemos por que por parte do goberno pois non se pode apoiar, incluso suscribir como declaración institucional. A do Peixón igual non, porque esa igual non lles parecía ben, pero esta non entendo por qué. Nos falaba a señora alcaldesa da situación económica do Concello. Ai, por Dios, non lo va a decir co que ven agora a continuación. É que latente, notorio, o sea, é que a situación económica do Concello é gravísima. E cada día que pasa é máis. Pero quen está xestionando? Ustedes, non é o Partido Popular. Ustedes non o poñan como excusas, non recorten dereitos que pode ter algún colectivo pola súa falta de xestión. Prevean. Isto se aprobou en dicembro do ano 22, do 21 para 22, fora en dicembro. Denonlle tempo vostedes a subir a electricidade sin darlle pa diante a carreira profesional, excusas de mal pagador non. O que temos claro é que agora ustedes teñen un compromiso de seguir adiante e de levar a cabo de forma legal e con todos os requisitos que exixe a normativa. Usted me fala de 400.000 euros? Non teñen por que ser 400.000 euros. Ten que ser algo, un papel que vaya a sair adiante con todas as coberturas. E, señora alcaldesa, permítame que me corrixa. E se alguén lle di que o que lle estou dicindo é mentira, lle está mentindo. Usted non creou as mesas de negociación. As mesas de negociación con sindicatos non as creou usted. Os equipos de traballo non os creou usted. Os creou este señor que está aquí. Este señor que está aquí, Alejandro do Pico, concelleiro de personal do ano 11 ao ano 15. Usted continuou con elas. E fixo ben, porque o que está ben feito, ben continúa. E non haberá ninguén neste Concello que lle diga que foi usted. Porque o que lle diga, lle está mentindo. Saben perfectamente que foi o que o creo. O único que lle desexamos que esas mesas de negociación sirvan para algo. Naquel caso, se sacou adiante a RPT, a primeira relación de postos de traballo que tuvo este Concello e que ten. Porque a día de hoxe non se fixo outra. Quero dicir, sacou a mellor RPT deste Concello. Tamén a peor. É a única. E foi coa creación deses equipos de traballo. Dito isto, pois nada máis desexarlle que continúen co traballo, que se aprobe e que se cumplan todos os puntos recollidos nesta moción, pero tamén lle reiteramos, señor Manuel Polo, concelleiro de personal actual, se algún traballador ou algún representante sindical lle di que non, vai a poñer a hoja majalofes a donde falte. Gracias. Vostede escoitou a miña intervención? Non a escoitou. Porque eu dixen que ia votar a favor. E vostede leva todo este rato repetindo aquí que o grupo de goberno se vai a abster ou vai a votar en contra. Eu lle dixen que ia votar a favor. Perdón, o BNG. A ver. Aínda non, o concelleiro do Benegal non dixo o sentido do voto. Si pode terminar as veces que queira. O BNG vai se abster nesta moción. Entre outras cousas, porque o Partido Popular non vai vir a este pleno a darlle leccións, e menos a este concelleiro que leva un cuarto de hora de concelleiro de persoal, a darlle leccións de traballo. E esa é a razón fundamental. Vostedes non nos van a marcar a xenda, nós xa tivemos as reunións cos traballadores e traballadores, xa tratamos por orden prioritario as súas necesidades. Xa lles explicamos que neste ano a situación económica do Concello impedía dotar económicamente a carreira profesional, como ben explicou a alcaldesa, e evidentemente vamos a traballar a favor dos dereitos dos traballadores e traballadoras.
Iso que non lle quepa ninguna dúda a ninguén. Agora ben, decisións do Partido Popular axustas. Partido Popular. Bueno, señor concelleiro de personal, eu creo que na miña intervención me remitín a usted como señor concelleiro de Facenda, que leva tamén 2 minutos, como dixo usted, ou 2 tal. Pero o que trae usted, o que se erixe usted como voceiro, podería decir aquí, o señor Juventino Trigo, habían determinados temas, e eso que non fora concelleiro de nada, el cando tomou posesión no goberno sempre foi alcalde, intervía. E usted é o que se arroga a competencia de pronunciarse neste punto. Pois me teño que dirixir a usted. Pero tamén me dirixín á señora alcaldesa actual. Dito isto, nos non lle pretendemos dar lección ninguna, que temos bastante para dar ya. Sabe por que non lle vamos a dar? Porque non vai prestar atención. Entón, perder o tempo e non aprender nada, para que vamos a estar aquí? E despois me gustaría rogarlle á señora alcaldesa que o mesmo rigor que se ten, que xa preguntaremos, rogos e preguntas, co tema da dación de contas, que nos acaba de ter, que se teña, sei que o seu primeiro pleno como alcaldesa, pero que tamén se teña o mesmo rigor pois na hora de presentar as mocións, terminar. Quero dicir, por exemplo, esa intervención, que teria que facela antes o seu compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, para non estar aquí repetíndonos tanto, porque a todos nos gusta pois que se siga o orde. Simplemente eso, ese rigor. Gracias. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada. Punto número 7. Aprobación se procede do Plan Económico Financiero 2025-2026, proposta 2025/G006/000162. Paso a palabra ao concelleiro de Facenda. Bueno, boa tarde novamente. Pois o Plan Económico Financiero de 25-26, segundo os datos do 2024, non se cumple co obxectivo de estabilidade orzamentaria, pero sí co cumplimento do límite de regra de gasto e co obxectivo do límite de débeda. Para conseguir o cumprimento da estabilidade orzamentaria, elaborouse un plan económico financiero coas medidas de incremento de ingresos correntes, a contención de gasto e licitación de servizos e aprobar o orzamento de 2025. Partido Popular. Bueno, nos en relación con este punto nos vamos a abster. Non podemos votar en contra dunhas medidas que establezcan a contención do gasto, o incremento de ingresos e a aprobación dun orzamento que trouxeron aquí daquela maneira, aínda que non estemos de acordo co contido. Polo menos fixeron algo. A anterior concelleira. Pero o que primeiro que nos chama a atención é que xa incumplen vostedes o que sería a presentación deste plan económico non financiero. Porque a normativa establece un plazo máximo de 2 meses desde que se aproba a liquidación orzamentaria do ano anterior. Ustedes a superan. O sea, traen ao pleno este informe económico financiero que lle exixe a normativa, que isto non é algo que ora diga o actual concelleiro, pois me voy a hacer un plan económico financiero. No, lle obliga a norma. E vamos a ver en datos económicos o que di este informe. E o que ven dicindo o Partido Popular alarmista, pero que moito non sabemos, pero ler si. Mire, un exceso de gasto respecto aos ingresos obtidos. No 2021, 140.510,21. No 2022, e aquí non lle poden botar a culpa a nadie, 115.461,57. No 2023, 880.696,54. No 2024, 287.819,47. Con obrigacións pendentes a imputar a finais do ano. No 21, esas serán as diferencias orzamentarias entre un ano a ano, entre o presupuestado, o prorrogado e o seguinte. Mire, no ano 2021, ustedes tiñan como obrigacións pendentes de imputar 93.000 euros, casi 94.000. No 2022, 709.000 euros.
xa sabemos, a culpa foi das eléctricas, non do que se gasta aquí en amaño de coches, que eso xa falaremos despois, sin control, sin contratos. No ano 2023, ustedes deixaron de pagar, tiñan obrigas pendentes, de 1.584.000 euros. Non sei se dan conta, máis do dobre do ano anterior. E en este ano, obrigas pendentes de imputar a 31 de decembro, é dicir, sin cartos, sin nada, de 2.126.000, que isto non é real. Isto non pode ser real, porque senón non teríamos un extrajudicial de 2,5 millóns que acabamos de aprobar fai 2 meses, 2,5 millóns de euros de facturas pendientes que quedaron sin pagar do ano 24, que xa se cargaron ao orzamento deste ano, e estes 2 extrajudiciais que nos traen vostedes aquí, que falaremos a continuación. Locura. Xa casi estamos falando de casi 3 millóns de euros. 2.800.000, 9 millóns. Do ano pasado. E non sabemos se queda algunha factura máis. Pero vostedes se creen que con este panorama van a ser capaces vostedes de facer algo máis que o endeudamento deste Concello, que gracias ao goberno do Partido Popular tiña débeda cero. Débeda cero. E que eu, nos levamos escoitando nos últimos anos por parte deste goberno que se estaban buscando medidas. ¿Medidas para qué? Para arruinarnos. Serían medidas para arruinarnos, porque para solucionar este berenxenal, nada. E ademais hai que coller un ritmo acelerado. De 93.000 euros que lle quedaron sin pagar no ano 21, raca, 709.000, 1.584.000, 2 millóns, casi 3 millóns este ano. Dios mío, é que isto é unha auténtica locura. Mire, levo aquí desde o ano 2007, non o vin na vida, ni cando chegou Iván Puentes ao goberno con 1 millón de euros de facturas no caixón. Xamais, xamais. Usted está rodando 3 millóns de euros. Isto é unha auténtica vergonza, vergonza. E non cumplen a regla do gasto. Xa o sabíamos, se estaban beneficiando agora porque estaba aí paralizada polo tema do COVID, o tema de tal, o tema de tumba. Cando empecen a dar leña desde o goberno de arriba, goberne quen goberne, o mellor, este non ten tanto valor para facelo. Goberne quen goberne e empecen a apretar, como no ano 2012 fixo Montoro, como van salir vostedes de aquí? É que van a intervir as costas deste Concello. A este ritmo, nos van a intervir. E de verdad, a anterior concelleira tiña palabras moi boas, tranquilidade, boa atitude. Pero, Dios mío, de mi vida, é que se lle foi das manos. Heredou unha patata envenenada e usted, señor Ardá, non sei o que fará, pero espero que lle veña a dar un aire novo, un control de gasto, déxense de falar dos ingresos, porque os ingresos ahora mismo, coa tasa da DAR, que se vai a cobrar 4 anos, a tasa do lixo, que aprobaron ustedes, cando en outros concellos non a están pagando os veciños, mas non os poden exprimir. Modifiquen as ordenanzas, fagan control de recaudación, o que teña que pagar, que pague. O que teña que pagar, que pague. Pero non suban impostos. A solución non é subir as tasas, nin subir os impostos. Cobrar a quen ten que pagar. Que este obligado que pague. Control de recaudación. Facer recaudación pura e dura e control de gasto. Moito control de gasto. Porque ver esa relación de facturas que falaremos máis adiante, que se están abonando por este goberno e que se están aprobando o cambio dunha luz, dun coche, máis botarlle aceite, engranaxe, 900 euros. Traca, retraca. E como eso, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000... Por favor, conteñan o gasto, porque isto é, o que xa dicíamos o ano pasado. E tamén lle digo, son ustedes solo 8. Si os temos axustados e os temos controlados, ustedes son incapaces. Son incapaces. Non sei por qué, non sei se non teñen falta de capacidade, se son os mal rotas, igual na súa casa fan igual, me imagino que non, porque senón non hai carto que aguante. Pero non somos 9. E eu creo que chega un momento que xa hai que empezar a controlar isto, porque o advertíamos o ano pasado con 1,5 millón de euros, e xa vamos por os 2.800.000 euros. E isto hai que controlalo. A xente que traballa po Concello ten que cobrar.
sempre. O Partido Popular nunca, hasta ahora, votou en contra dun expediente para pagarlle a xente que prestou servicios. Ahora, xa nos parece que o Bloque sí que o fixo, e o Partido Socialista tamén. Eso, aínda que o fixeran agora, se lle ocurrira, tampouco pasa nada porque xa teñen antecedentes. Pero que hai que controlalos, porque son uns... Sí, bueno, ou estes dous... Non sei se Joaquín, e os outros dos concelleiros sí que non. Pero hasta... Sí, no ano 2018 era usted concelleiro, 18. Pois sí, usted tamén votou. Novembro, busca as fechas. Polo 10, 11, 22, sí, por aí. Modificación de crédito. Ni siquiera eran facturas do ano anterior. Era para dotar de crédito e pagar as dese ano. Fíjese usted o que chegou a votar. Pois non se sinta culpable. Dito isto, temos que controlalos, porque están facendo ustedes uns gastos desproporcionados, sin control, que yo advertíamos, reitero, no ano 24, con ese expediente de crédito que traían de 1.600.000 euros, e nos decían que no, que iba a haber control, que iba a tal. Xa vexo control. Casi 3 millóns de euros do ano anterior. E que o ano que ven que van traer 5. Van traer ustedes 5 millóns xa? Porque o que lles queda a este paso... Miren as evolucións. E que este papel non o fixo o PP. O fixeron os técnicos municipais. O mellor non é correcto. E o teñen que correxir. O dudo moito. Partido Socialista. Deixame usted preocupada, pero buscarei o ano 2018, bueno, noviembre. Bueno, xa me dá tantas pistas que seguro que o atopo. Ben, non vou a abondar no que dixo o señor concelleiro de Facenda, con que se cumpre, que non se cumpre. O que sí imos facer fincapé nas obrigas pendentes de imputar al 31 de decembro. A ver, xa sei que vostede non estaba de concelleiro de Facenda, pero formaba parte do goberno. 2.126.000 euros parece unha cantidade excesiva. Xa lle dixemos á concelleira no seu día, lle repetimos a vostede porque está vostede agora. Non obstante, este plan económico-financiero ten cosas boas, hai que dicirlo todo. Hai unhas modificacións dunhas ordenanzas que están facendo que se incremente os ingresos que se van levar a cabo no 2025 e os posteriores no 2026. Tamén hai unha reducción de gasto por os contratos que se están licitando, chámese contrato de electricidade, os desbroces que xa se trouxo a este pleno fai tempo, etc. Pero botamos en falta máis licitacións. Licitacións que son sinxelas, son contratos sinxelos. Botamos en falta que non se abonde na reducción de gasto pola vía de sacar a concurso contratos. Porque as empresas sempre intentarán conseguir eses contratos baixando os seus prezos. Prezos que estamos pagando agora, por exemplo, o dos desbroces que se falou no seu día, se o ano anterior se pagaron 145.000 euros e este ano 97.000, pois é un gasto reducido considerable. Pois vaya vostede por esa línea. Vamos a dar un voto de confianza, vámonos a abster neste punto, pero queremos que siga por esa línea. Queremos que traiga a este pleno máis ordenanzas fiscais que podamos modificar, porque entendemos que, por exemplo, por poñer un dato, que a banca, Santander, etc., paguen 200 euros por ter caixeiros facendo funcións na vía pública non nos parece axeitado, como tampouco nos parece axeitado, así o dixemos no seu día a Concellería de Facenda, que non se paguen por ter escaparates públicos expostos na rúa. Chámese Plaza Verde, con un expositor ali de publicidade, que é un negocio dunha empresa e que o Concello non leva nada. E quen dice eso, din os caixeiros de bebidas, de chucherías, etc., que non están pagando, hasta onde sabemos non están pagando os chuches, polo menos non, creo. Perdón? Bueno, pero hai algúns que xa están... Bueno, habría que estudarlo. En fin, creemos que é unha línea que hai que seguir afondando nela e lle imos dar un voto de confianza e nos imos a abster, pero lle imos marcar, queremos que traiga aquí ordenanzas
fiscais, como sabe a concelleira anterior, que quedaron 3 no caixón e que hai que traerlas algún día. Non podemos estar toda a legislatura cando xa se falou delas en unha ou en 2 reunións co Grupo Municipal Popular e co Grupo Socialista e Esquerda Unida. Entón, o que dicía, ímonos abster neste momento e lle damos un voto de confianza. Esquerda Unida. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 8. A aprobación se procede da proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito 2025 2, proposta 2025/G006/000146. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Bueno, pois co xeito de imputar ao orzamento 2025 as facturas que están na relación que se aporta por importe de algo máis de 96.000 euros correspondentes a gastos realizados no 2024, pero no que as facturas non se tramitaron dentro do exercicio, basicamente porque a data das facturas foi que entraron neste ano, o que fixo imposible a tramitación administrativa e a imputación do gasto dentro do exercicio 2024 sen a previa validación do mesmo. É necesaria a tramitación do presente expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito. Partido Popular. Empezamos co primeiro. Fai 2 meses nos traen aquí 2,5 millóns de euros de facturas que estaban do ano pasado. La culpa era que todos lo presentaron tarde. Manda huevos, que teñan ustedes proveedores por 2,5 millóns de euros e que ellas presenten tardes. Vamos a mirar o documento e no, as facturas eran de xullo, de maio, pero aquí non se pagaran. Por qué? Porque estaba o crédito esgotado. Penso que o Partido Popular lle dixo a este goberno: traigan vostedes unha modificación de crédito, páguenlle a xente, páguenlle os que vostedes contratan, a dedo, porque non teñen contrato, pero páguenlle, porque prestan un servicio. E non fixeron a modificación de crédito, porque eso era moito traballo de facer. E iso que o Partido Popular lle brindou 6 votos. O Bloque ten 7, xa lle daban. Me imagino que o Grupo Mixto lle apoyaría, pero ustedes, solo os do Bloque Nacionalista Galego, terían eso pagado nada. Pero non, o deixaron para o ano seguinte. 2,5 millóns de euros. Nos lo trae aquí a concelleira e, aproveitándose da boa fe do Partido Popular, máis do Partido Socialista, pois se aproba. Se lle preguntou por activa e por pasiva a señora concelleira si quedaba algunha factura máis por pagar. Nos dixo por activa e por pasiva que non. Mire, señor concelleiro, non hai máis que mirar as datas de entrada. 13 de setembro de 2024. Esta non estaba no mes de marzo do 2024. Non estaba. En marzo de 2025 non estaba. Non seña osado, acaba de chegar. Pero usted leva moitos anos aí sentadiño como estou eu aquí. Entende? Entón non podemos ir de Paco Martínez Soria, non sabemos nada, la ciudad nos para mí. No, poquito de interpretación, como fixo o seu compañeiro, está ben, pero tanta no, porque hasta aquí sabemos ler. 13 de setembro, 11 de noviembre do ano 2024, 2 de xaneiro do ano 2025. O extrajudicial foi nada, fai 1 mes e medio. No. Entón, eu lle pregunto, que existe aquí? Un pasotismo? Un vacile aos veciños principalmente, porque están gastando os cartos sin control e sin nada. Un vacile a oposición, porque, bueno, a oposición lle dará un poquito igual a usted. Non sei o que existe. Ou realmente vostedes non saben cal é a situación deste concello. O cual me parece increíble, eu creo que sería digna de dicir, hasta aquí chegamos, collemos a porta e nos vamos, que pasen los siguientes. E cando digo los siguientes, incluso os que van con ustedes en la lista, porque igual os 7 que están aí, non é este su sitio, será en outro lugar, pero aquí non, para xestionar os cartos do veciño non o é. E o están demostrando. Non sei se usted me pode aclarar algún destes puntos, se alguén lle minte, se alguén lle oculta facturas, tanto usted como a anterior concelleira. Eu, hasta onde teño entendido, aquí existe un rexistro electrónico, entran as facturas, non hai ningunha persona traballadora que queralle facer a usted a cama que lle poida esconder as facturas. Eso vai a unha contabilidade, vai en rexistro. Entón, claro, todo nos obriga a pensar de que a capacidade é nula. Dime de usted
Que lle costaba a señora concelleira, con 2,5 millóns de euros que nos cargou fai 2 meses, 2.500.000, traer 100.000 euros máis. Estábamos hablando de 2.700.000. ¿Qué problema hai? Paga Juan Pueblo, dirían ustedes. ¿Qué problema hai? Non se a gastar, non se ve nada, despois non hai un peso para nada, pero aquí o traían. Sinceramente, decía yo antes ao Partido Socialista, vamos a darlle un voto de confianza. Eu non sei a quen lle vai a dar usted o voto de confianza, a quen se referían vostedes. Si o concelleiro que se acaba de incorporar no seu posto e que leva aquí tempos inmemoriales como a min, pero neste goberno desde o ano 2020, tempo leva. Non é como a señora que se acaba de incorporar agora, do Bloque Nacionalista Galego. No, este señor leva aquí tempo, e no goberno desde o ano 20. Ou, se ese voto de confianza yo vai a dar ao goberno. Eu, sinceramente, esta é unha situación moi grave. Eu considero, e o dixe moitas veces, o retiré, que o Partido Popular considera que o orzamento é o documento máis importante, moito máis importante que o PXON, do Concello. É o máis importante. Porque dai deriva todo. Todo. Todo o que se pode facer e o que non se pode facer. Eu creo que a oposición ten unha responsabilidade e asumir e consentir estas actuacións sin control de ningún tipo, porque por moito que le venga a comisión, por moito que lle preguntemos, por moito que vamos as maturas, é ser cómplice da creación dunha situación económica que tempo, ou hai aquí unha milagre, tempo, se este Concello non está intervido, con todos os perxuicios que vai supoñer para os distintos veciños e para as veciñas para os servicios, para todo, para non poder decir a un veciño, vouche levar 1 metro de tubería. E colaborar con eso a mí me parece bastante grave. E yo di o Partido Popular, e en concreto 2 concelleiros, que somos os que máis tempo levamos, que xa máis na vida, da igual quen gobernara, o Bloque Nacionalista Galego con Juventino, o Partido Socialista con Iván Puentes, xa máis. Pero isto é un escándalo. E máis que nada o que ven despois, a sorpresa que ven despois, sin ningún tipo de explicación. Que existe un artigo na lei que di que os que prestan servicio teñen que cobrar? Sí, tamén existía no 18 e aínda non estaba creada. Eso entendemos todos, pero hai que dar moitas explicacións, porque igual aquí hai facturas que non se tenían que pagar. Non sei se vostedes tuveron tempo de analizalas, as analizaremos no seguinte, pero que son pleno tras pleno. No extrajudicial, facturas tras facturas. E non me refiro ás da luz, porque, por desgracia, a electricidade está como está, e non existe contrato, e é moi difícil, e non lle cargo a este goberno, que a pode controlar. Pero non son as facturas da luz o que chama a atención. Son moitísimas cousas. E por consentir estas cousas, o mellor non hai cartos para consignar, por exemplo, na creación dunha carreira profesional, que o mellor non teñen que ser 400.000 euros, pero o mellor se lle pode acercar. Porque xa levamos en facturas impagadas 2 millóns, casi 700.000 euros do ano pasado. E ainda nos queda o siguiente regalito. Partido Socialista. A verdade é que non quería facer un debate co PP sobre este punto. O debate quería facelo co goberno. Claro. Pero quero, sabe vostede que a mí, se estou trabucado, me gusta que mo digan desde o primeiro momento para desfacer ese trabucamento. Está vostede falando desde que iniciou que aprobamos un extrajudicial o día 6 de marzo, quero pensar, porque foi cando se aprobou o primeiro extrajudicial, de 2,5 millóns de euros. Cando ese extrajudicial foi de 2.040.000 euros. Usted lle meteu 450.000 euros, así como quen quere. Pois mire, vostede, se eses 2,5 millóns de euros, que non son, é que vostede aprobou, descontámoslle o que lle meteu vostede, metemos os 2 extrajudiciais que veñen agora, estamos por debaixo de 2,5 millóns. Pero de que vamos? A ver, vamos a falar con rigor. Medio millón máis de euros nun extrajudicial, falando aquí é falar sin propiedade, e non quero debatir con vostede. Non, de verdade que non. E se algún día eu me trabuco nunha cantidad tan importante como é 450.000 euros ou 460.000, se quere yo ensino,
porque o teño aquí. O que vostede me dicía antes o buscarei, do 2018, porque non, a verdade é que a mente mía, comprenderá vostede que vou cumprindo idade e cada vez está máis frouxa, non? Pero eu a buscarei, porque me gusta ter rigor no que digo e no que non digo. Pero o certo é que diga vostede que somos cómplices dun goberno, dunha intervención, a mí me parece palabras maiores. Cada grupo político toma as decisións que ten que tomar o que considera que debe de tomar oportunas. Eu respetarei a que vostede tome e intentarei que vostede respete as miñas. Se o consigo ou non, xa é outra cousa. Ben, dito isto, remítome ao que dixen na comisión, señor concelleiro, traer un extrajudicial agora de 90 e pico mil euros, cando acabamos de aprobar fai nada, o día 6 de marzo, por 2.040.000 euros, pois, a ver, que lles quedara algunha factura do ano 2014, bueno, ben, pero é que o que dicía na comisión, eu lle pido rigor a vostede e ao departamento co que traballa, lle pido rigor para que non vai a suceder, e resulta que lle pido rigor na comisión do día 26 e agora vexo que hai unha ratificación do pleno de outro extrajudicial. Por favor. É que casi me está vostede forzando a poñerme co PP a criticarlo, non? Pero, bueno, dito isto en plan de broma, o certo é que o rigor neste terceiro extrajudicial que traen vostedes a mitad do ano non é de recibo, a verdade é que non é de recibo. Imos de dar a nosa abstención, como lle dixemos en comisión, e o fixemos para que saia adiante este extrajudicial, porque, fundamentalmente, quen prestou servicios, e o dixo a voceira do Grupo Popular, non ten culpa de que vostede teñan rigor ou non na contabilidade orzamentaria. Esquerda Unida. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobada. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito 2025-3, proposta 2025-G/006/000172. Bueno, pois aquí a ratificación, bueno, diríamos que o expediente estaba feito, pero non se poido incluir por estar as partidas esgotadas no orzamento prorrogado, e unha vez entrado en vigor o orzamento podese cargar e pasarse a seu pago. Pasolle a palabra ao concelleiro. Bueno, votamos a ratificación, sí. Votos a... Perdón, señora alcaldesa, nós queríamos intervenir para explicar o sentido do noso voto sobre a urxencia. Non se pode explicar? Pon prevé a súa inclusión na orden do día. Non hai que votar a inclusión? Disculpa pola palabra errónea. Podemos xustificar? Se pode no reglamento? Sí. Non sei. Mire, nós vamos a votar en contra da inclusión deste punto na orden do día. Primeiro, xo decía vostede agora mesmo, o orzamento, despois de cargar eses 2 millóns e pico de euros, que o mellor, señor... Si é certo que o orzamento, o extrajudicial ten usted razón, que non se trouxe por 2,5 millóns, pero lle ten que sumar as partidas que se aprobaron en Xunta de Goberno, que tamén se cargaron o orzamento. E para aclararlo, é o que me refiro que o orzamento municipal xa está cargado por 2,5 millóns. Como lle gusta a rigosidade, vamos a aclarar as intervencións. O sea, o orzamento deste ano xa partiu con 2,5 millóns de euros menos. En eso estamos correctos. Vale, a usted lle gusta o rigor, pois eu o deixo claro. Partimos de 2,5 millóns de euros menos. Fíjese usted que ni siquiera os concelleiros me corrixiron. Será porque o saben. Despois, extrajudicial é que tamén é un recoñecemento na Xunta de Goberno. Dito isto, nos acaban de traer ahora mismo 90.000 euros, casi 100.000, 2.600.000. E agora pretenden incluir nesta orden do día 184.569,34. Nos consideramos que isto non se pode incluir hoxe aquí na orden do día. Primeiro, polas propias palabras que decía ahora a alcaldesa. Cargaron orzamento e hai partidas que están esgotadas. Algo que xa intervía
algo que xa advertía a señora interventora no seu informe. Vale, nos decía a señora interventora. Terían que ver que podrían estar algunhas partidas. A día de hoxe non sabemos o estado do orzamento e o preguntamos no anterior pleno, verdad que yo preguntamos? E na Comisión de Facenda, verdad que yo preguntamos que nos deran consta de como quedara unha vez que se cargara o orzamento? A día de hoxe non o sabemos. Nada quere dicir que posteriormente non vayamos a votar a favor, pero hoxe consideramos que isto ten que quedar encima da mesa. Mais que nada, porque consideramos que non é urxente, ustedes teñen estas facturas desde o ano pasado, as puideron meter no extrajudicial, rexistro de entrada 3 de xaneiro do ano 2025, 7 de xaneiro do ano 2025, 7 de xaneiro, 11 de xaneiro, 14 de xaneiro, 14 de xaneiro, 22 de xaneiro 2025, 23 de xaneiro, 24 de xaneiro, 4 de xaneiro, 24 de xaneiro, 29 de xaneiro, febreiro. Levaron a faenada con extrajudicial. A anterior concelleira dixo que non quedaba nada pendiente. No mes de marzo dixo que non quedaba nada pendiente do ano pasado. Pero, por favor, se o pon aquí, factura, fecha de entrada. Como vai saber o Partido Popular e non vai saber un señor concelleiro de Facenda ler? Fecha de entrada, 3 de enero del 2025. Se corresponde el servicio con el 31 de diciembre de 2024. Atado agora sabemos que o 24 foi ano pasado. Fecha del servicio. Fecha del servicio. 23 de enero, 24 de enero. Bueno, por certo, isto terían que mirar, porque incluso teñen facturas que poñen cada data ao servicio de xaneiro, co cual terían que se pagar ordinariamente. Por iso consideramos que isto é que non está nada ben feito, sin entrar no fondo do que traemos todo aquí subliñado, que é vergüenza, de vergüenza. Nós o que lle pedimos ao señor concelleiro actual é que retire este punto da orde do día, que o debatamos e que nos aclare determinadas facturas que son auténticas locuras. Esa de cambiar a luz dun taller 800 euros, bueno, 4.000 e pico por facer nada, etc. Levar un coche a ITV, 500 euros. Taller, leva un coche a ITV e paga, os veciños de Fene pagan 426,01 euros. Un vehículo dunha matrícula co mesmo albarán de outubro e coa mesma matrícula, 1.500, 2.300. Iso xa me preguntaremos a posteriori, porque as reparacións teñen unha garantía, non? Onde está a reclamación por parte do Concello? O que sabemos é que o Concello paga e os veciños tamén. Entón, consideramos que este expediente de crédito de recoñecemento extrajudicial tería que retirarse da orde do día, explicar as facturas, a ver se vai a ser un erro, sabe? Facturas por matrículas, que é o máis grave. Bueno, hai cosas gravísimas, pero que os do taller son exageradas. Albaranes do mesmo día, mesma matrícula, que se usted revisa, en un mes vai 2 veces. A mañá o mismo. Quero dicir que igual ustedes non se están a dar conta, pero que as reparacións terán unha garantía, non? Eu se vou a un taller, me fai un amaño, e se me estropean 3 meses, xa non lle digo un mesmo día. Me terán que amañala gratis, non volver a pagar 2.000, 1.500, 3.000. O Partido Popular vai a votar en contra da urxencia, non consideramos que sea urxente para nada. O mesmo que tuveron estas facturas aí, as poden esperar o pleno seguinte, que veñan cas obligacións pertinentes, con copias de todas e cada unha das facturas que se van a solicitar por escrito ou na comisión e con explicación de todas e de cada unha. Partido Socialista. Sí. O Grupo Socialista vai pedir ao señor concelleiro que retire este punto da orde do día e que o traia ao pleno seguinte, posto que as facturas que hai aquí algunhas son dubidosas. Estaba mirándoas agora, non as vi co detenimento e polo menos nos podía explicar, vostede podería recoller información e poden explicarnos algunhas facturas, sobre todo de reparacións e tal. Yo pedimos para facilitar o máximo posible que isto saia adiante, mas considérelo co seu grupo, etc. Esquerda Unida.
BNG. Desde o BNG, visto a proposta dos grupos de que quede sobre a mesa, somos partidarios de que quede sobre a mesa, que se leva a comisión para mellor estudio. En todo caso, a cuestión é que estas facturas, eu digo por aclarar, estas facturas estaban no expediente, era un expediente único, pero non chegaba ao orzamento prorrogado, non o que entrou en vigor. Ese é o matiz. Ao entrar en vigor o orzamento, se podían cargar estas facturas, se podía cargar o 100% do que se debía, de todo, de electricidade, talleres, o que había dependente. Pero, en todo caso, que vaya a comisión, tardan un mes máis en cobrar, e íbamos a hacer, pero que se explique. Eso queda claro. Eso é a nosa posición. Pero a cuestión era que o orzamento, é dicir, o expediente era único e son facturas deste ano, é dicir, do ano pasado, que se facturaron este ano, porque eran de final de ano ou algún porque se despistou e lle quedou sin facturar. En todo caso, que se explique na comisión, que non pasa nada. No, hai que votar. A ratificación. Votos a favor da ratificación, votan contra. A favor? Non. Hai que ratificar ou non? Non está no regulamento a ratificar. Ou ratificamos ou non? Votos en contra? En contra, nos vamos a estar. Abstencións? No punto número 10 xa non imos votar a ratificación por non estar de acordo, por non poderse levar a cabo este punto que era de cambiar o pleno, entón xa non imos, imos votar a ratificación, pero tendo en conta que isto aclaráramos que era por unanimidade e como hai persoas da corporación que non poden facer este cambio, pois nos vamos a pasar a ratificación que nos vamos a votar en contra. Así que votos, claro, pois foi así. Votos en contra, claro. Claro. Se ratifica. Se iba a quitar do punto de... Non se pode, hai que votar. E como non se ratifica, xa non se vota. Xa se retira. Se retira, se vota para retirar. Claro. Vamos a ver. O asunto non está na orde do día. Vades a deixalo sobre a mesa cando para o pleno que ven xa non pode facerse efectivo, porque que vais a deixar para mellor estudio? Deixar unha cousa sobre a mesa para mellor estudio para metelo noutro pleno, porque xa é para o pleno que ven. Entón, o que haberá que votar é que non se inclúe xa non entra na orde do día. Esa cuestión non está na orde do día. Non queremos que entre na orde do día porque non queremos votalo. Votos en contra. Unanimidade. Punto número 11, mocións urxentes. Entendo que xa foi de primeiro. Punto número 12, rogos e preguntas. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, queríamos preguntarlle en relación coas licencias de obra. Non é que exista un gran volumen, pero sí que existen solicitudes de licencias de obras, de reformas, etcétera, etcétera. Como vai a súa tramitación? Vai lentísima, pero queríamos saber se o Goberno municipal ten pensado, que ten pensado facer con ese anuncio que se facía desde a Xunta de Galicia, cando ainda non entrou en vigor, se o ten valorado, o tema de xestionar esa nova forma de xestión da concesión de licencias, se van a acollelas, se non van a acollelas, se ten pensado un formulativo,
E como vai a desconxestionar a área de urbanismo, se isto era mesmo unha empresa externa que presta servicio, pero sin contrato, pero os veciños... Ten contrato? Tampouco. Xa non hai empresa? Pero non fai falta vir por aquí ou tes que ver a empresa, hai que ler as facturas. Se ve que usted tampouco le moito, porque se lle fan preguntas de fai anos e non se acorda. En cambio, eu me acordo de todo. Mire, que vai facer co tema do atraso da concesión de licencias? Si ten pensado solucionarlo de alguna maneira, a principio era que non tiña funcionarios, despois xa se incorporaron, despois contratou unha empresa que tampouco desconxestionou, e cal é a solución que van a buscar ustedes? Despois queríamos solicitarlle a este goberno que inste a Diputación coa reparación que se fixo na Fraga, que foi unha auténtica patatada, que lle requira que pelexen polos veciños de Fene na Diputación. Eso primeiro que lle vimos pedindo. Vemos as berrarúas feitas no Concello de Ares, no que vai de Seselle de Ares a Redes. Tamén de Pontedeume a Miño, pasando por Ver, coa canalización, cos pasos de peóns. E en Fene nada. Temos aí a Armada sin un centímetro de beirarrúa. Ian por encima, nos veñen a facer unha reparación aquí a Fraga, a churros, a cachos. E ainda por riba, non sei se ese é o plan do goberno de deixalo como está, con eses pasos de peóns que sustituíron da farmacia. Xa tardaron moitísimo tempo en vir a pintar, por favor, requíranlle, ou se non retiren as señais verticais. En relación coa seguridade viaria, tamén queremos volver a reiterarlle ao goberno unha solicitud que lle facíamos en Vilar do Colo, a altura do supermercado Lidl, que non está rebaixada a beirarrúa, e se fixo un paso de peóns que se pintou novo, e se non hai accesibilidade, pois non todas as persoas, por desgracia, poden usalo. Tamén queremos reiterar e trasladar a este goberno as innumerables solicitudes que existen de limpeza de márgenes das estradas. Sei que, por parte do goberno se nos daba conta dese plan de limpeza de cunetas, pero non sabemos a que ritmo vai. Entendemos que bastante lento, estamos casi chegando, estamos en xuño e de momento tampouco hai moitos avances. Que se nos pode dar explicación de que estado están. Tamén queremos instar ao goberno en relación co mantemento do cruce de Fene, primeiro do que sería a mediana, pero máis preocupante é o estado de como está o cruce de Fene. Sobre todo, é unha auténtica vergonza. Quitaron vostedes todo, puxeron unhas pedras, asfaltaron, non sei qual é o material, pero onde está a autoescuela de Fene, esa isleta, é un matorral. O sea, é que está absolutamente deixado, acumulado de merda, sin limpieza, e sin desbroce, e sin cuidado, e sin nada. Por favor, rogarlle ao goberno que pase e manteña o cruce de Fene, que pasan bastantes coches por aí, bastante xente. O mesmo, denunciar o mal estado do Parque Lineal de Fene. Está en un estado absoluto de abandono. Esa caseta, pérgola, non sei como se chama esa caseta de madeira. Aparte de estar en un absoluto estado de abandono, está en un absoluto estado de perigo para todos os usuarios dese parque. Oxidado, roto, ou igual que o que fai o telladiño polo medio polo pasiño que hai ali, pasas do paso de peóns, entras no Parque Lineal, pasas a caseta, tal. Máis control policial, máis limpeza. Sabemos que non podemos previr as malas mentes pensantes que se xuntan aí, pero si proceder a súa limpeza e facer un pouco de control, porque realmente un parque que se supón que é para todos está totalmente deixado a man de Deus. Tamén solicitamos e facemos noso a solicitud de reposición dun punto de luz na Rúa Machuco. Tamén damos de traslado de que preguntamos de cando van a solucionar o tema do pulsador da fonte do monumento de O Camuñante ali en Barallobre, que está perdendo auga. Tamén queríamos preguntarlle a este goberno se van a asumir as reivindicacións da AMPA Jorge Juan frente á Xunta de Galicia. Queríamos preguntarlle se ustedes saben o que pasou na estrada que vai a Ribeira a Maniños dende o cruce, onde está a paradería o cruce, que estaban ali unha maquinaria traballando, aínda que non seña competencia do Concello.
Asume... bueno, tamén lle queremos trasladar que aseguren os colectores de basura que existen na Rúa Maroño e que limpen ao marxen da vía. Maroño Perlío. Queremos... vimos por rexistro que a Secretaría Xeral de Financiación Autonómica e Local pertencente ao Ministerio de Facenda lles está requirindo, incluso en 3 ocasións, para que faga unha disminución do gasto e un incremento dos ingresos. Non sei se ustedes, se xa llo di o Ministerio de Pedro Sánchez, pois lle farán caso, lle han empezado a facer. Preguntarlle cando van a convocar o Comité de Seguridade e Saúde. Vai a terminar a legislatura e o teñen sin convocar. Era algo indispensable desde agosto do ano 2019, de agosto de 2019 hasta xaneiro do ano 20. Levan vostedes gobernando 2 anos, non se convocou ningún. Queremos saber data concreta de que se vai a convocar. Queremos preguntarlle como vai o tema da disposición dos terreos do centro para construir o novo centro de saúde. Tamén queremos preguntar en que estado está a tramitación dos pasos de peóns da vía do tren, en Perlío. Queremos preguntarlle se por fin foron capaces ustedes de convocar o Consello Escolar, xa rematou o curso, agora os vos estudiantes vanse de vacacións, os malos, como vostedes, terán que quedar traballando, e preguntarlle cando teñen pensado convocar o Consello Escolar. Espero que non o fagan en agosto, pero si teñen previsto, polo menos, o comenzo de curso. Ou se xa teñen previsto, non convocalo hasta que acabe a legislatura. Despois, queríamos rogarlle que insten a Administración, que creo que é a Xunta de Galicia, a que borre unha liña que hai en Avenida Marqués de Figueroa, a altura do Economato, Incorporación Antonia Montero. Ora, esa entrada é dirección prohibida. Hai unha señal vertical que o indica perfectamente, pero sempre pode haber algún despistado. E no chan da estrada aparece as 2 flechas de dirección recta ou poder xirar á dereita. E iso, como non se pode, pois se a poden borrar. É unha reclamación que nos fan para que lla fagamos chegar. Tamén queríamos trasladarlles as queixas que existen en relación co servicio de taxis. Entendemos que é unha actividade privada, pero está regulada tamén municipalmente. Entonces, nos gustaría saber se o Concello ten pensado facer algún tipo de actuación, se mantuvo algún tipo de reunión. Hai que ter en conta que, a día de hoxe, as licencias de taxis, polo que vemos na documentación, siguen sendo as mesmas, as plazas siguen sendo as mesmas, e a día de hoxe non se está a dar un servicio público aos veciños, unha persona maior ou alguén que caia que non tenga quen chamar ni a donde recurrir, se teñen pensado facer algo ao respecto. Despois, queríamos preguntar en relación con unha factura do alumeado do Nadal que ten un contrato, porque esa sí que ten contrato por 18.000 euros, preguntarlle como é posible que teñan outra factura da mesma data por 6.098 de mantemento. Hasta onde non sabemos era o alumeado do Nadal, que xa leva incluído o mantemento. Como pode ser unha recarga a maiores de 7.000 euros da mesma empresa? Despois, tamén queríamos preguntar, e en relación coas facturas de un taller, con un albarán do 28 de outubro de 2024 facturan un total de 2.667,65. Ese mesmo día, con ese mesmo albarán, 888,83. Ese mesmo día, 1.106,95. Son todo reparacións de urxencia dese mesmo día. Despois, temos tamén dese mesmo día outra reparación de urxencia, 529,07. Colectores subterráneos en Marqués de Figueroa, 10.647. Un taller mecánico repara colectores da basura por importe de 10.000 euros. Temos outro do trator, do mesmo trator que antes, 1.473.
Pero que estas non son facturas, son albaranes. Os albaranes son da data que se fan. A factura podes facer a posterior. Todo o 28 de outubro. Debeu ser un día de desgracia para este Concello, sobre todo a nivel automobilístico. Despois, 191,18 por reparar un contenedor subterráneo. 1.814, outra revisión de urxencia e levar un coche a ITV, que a ITV ven marcada cada 6 meses, cada ano. 1.800 euros. Seguimos. Outro servicio de urxencia, ao día seguinte. Xa pasáramos mal o día 28, o día 29 empezamos un pouco peor. 3,38. O día seguinte, 1.512. Pero isto eran traballos de desbroce. O mesmo taller facía traballos de desbroce. Fai traballos de desbroce. O taller. Outro. 1.206. Outra reparación de urxencia. 496. 441,46. Esta xa é a reparación do compresor do aire dunha nave. O sea, xa estamos en instalación. Levamos taller, reparador de colector, desbroces, e agora xa estamos reparando o aire dunha nave. Da nave industrial foron a reparar a nave. 426, 468, 978, 3.205 por alugueiro dun camión grúa. Con cesta, perdón, dun camión cesta. Solo do mes de agosto. Les pregunto a ustedes, onde está o noso camión? O mes seguinte, outros 3.205 por alugueiro do mesmo vehículo. O mes seguinte, 3.205. Xa levamos 9.000 euros. 2023, aquí xa están reparando un coche. 1.027. 1.040. Aquí xa é pola recollida do lixo. Xa temos outra actividade. Recollida do lixo. Pero usted... 290. No, eu estou recordando todo isto porque igual non tengo expedientes para que me conteste, non? Por levantamento da plataforma do lixo subterráneo de Marqués de Figueroa, donde pagamos 10.000, ahora 200 e pico, para que o levante. Isto nun plazo de 2 meses. 580, 260. E despois, preguntarlle sobre as podas. Isto é unha actividade reglada. Estas son as facturas que nos viñan aquí con 180.000 euros, para que nos las aclare. A da electricidade, estas. Despois, temos unhas facturas de... por Dios, ainda continuaban aquí abaixo. Tamén volveron a tocar en Marqués de Figueroa. Un mes despois, os contenedores, moitos os moveron. 3.754 euros, outra vez. A verdad que sí. E aquí está a factura que é espectacular. Xa, que iso que eu podo entender hasta un ignorante como a min. Sustitución dunha luz traseira e recheo de líquidos. 988,57. Tras. E xa por último, e en relación coas podas, nos gustaría preguntarlle. Temos unha factura de podas en diversas zonas do Concello. Non se especifica, señor concelleiro. 5.636. A continuación, outra empresa. Traballos de poda. 14.592. Que este sí o conocíamos. Que era o que se tiña un contrato, 3 presupostos. Outro non. Pero despois... temos que o mismo que fai o traballo de poda emite unha factura por 1.000 euros, 992,2. Sinceramente, non sei se vai ser este pleno ou no próximo donde usted nos explicará este escándalo. Pero clama al cielo. O ceo. E xa por último, facer un rogo, que xa é un pouco tontería, pero vou a facer. Nos gustaría que nos especificasen en que punto
do reglamento, da normativa, con compresión para todos. Se prevé que nas dacións de conta non se interveña. E tamén preguntar se se nos pode alegar, pero dunha maneira correcta, se a costumbre, neste caso, fai lei. Yo queremos preguntar porque neste Concello, eu desde que recordo, sempre, con máis menos, con educación, poidese considerar en algunhas ocasións que non, por un lado, por outro. Todos, nadie está libre de pecado, pero sempre se poido intervir. Entón, nos gustaría que se nos rogar, que se nos especifique en que articulado, en base a que non se pode intervir nas dacións de contas e tamén preguntar si a... Como dije? Non me acuerdo. Bueno, si a costumbre fai lei, como fai en dereito, si sería aplicable a este ámbito normativo local. Moitas gracias. Partido Socialista. Unha pregunta, mire, en referencia á resolución da alcaldía que emite unha orden de execución de obriga de conexión de vivenda á rede de saneamento. É unha resolución da alcaldía número 402, datada de 24 de abril del 25. Eu digo isto para que sexa máis fácil localizar. A pregunta que queremos facer en relación a esta resolución da alcaldía é se consideran vostedes que está xustificado tanto atraso para resolver este problema. Un problema de verquido ao río, de verquido de aguas residuais ao río Cádabo por parte dunha vivenda. E o que nos preocupa non é tanto que se demore, porque a veces hai que demorar porque non tes técnico, por lo que sexa. O que nos preocupa é que se lle pide un informe a Viacua o 4/6 do 2024 e dá o informe o 26/3 do 2025. Temos aí 9 meses vertindo auga ao río Cádabo, aguas residuais, cando isto xa estaba advertido por Aguas de Galicia no ano 2022, que había un verquido deste domicilio ao río Cádabo. Entonces, a verdade é que xa a familia xa se deu este requerimento, esperemos que en breve, dentro dos plazos legais, evidentemente, que este verquido desapareza. Entón, a nosa pregunta é esa, consideran vostedes que está xustificado que unha empresa que traballa para o Concello diante dun verquido de aguas residuais tarde 9 meses en dar o informe da solución ao Concello, sabendo que esa vivenda está continuamente botando ese tipo de aguas ao río Cádabo, porque que hai outro informe de Aguas de Galicia do ano 2024 onde denuncia tamén este tipo de verquido nesta vivenda, no mesmo sitio. Outra pregunta que queremos facer é se nos poden contestar se serán capaces de cumprir os prazos que recibiron os usuarios do SAF en canto a que lles van pasarse aos recibos que veñen con retraso de un ano. E decimos isto porque acabamos de ver unha resolución da alcaldía de 30 de abril deste ano na cal se aproba o padrón fiscal do Servicio de Axuda no Fogar de marzo del 2024. Estamos, na resolución da alcaldía é do 30 de abril, prácticamente estábamos en maio. O sea que xa consideramos que a mellor hai excesivo retraso, non sabemos se isto vai dar cumprimento a esa carta que Servicios Sociais enviou a todos os usuarios poñéndonos unos plazos. O digo porque hai un plazo que xa non se cumpriu. Estamos a pique de cumprir outro non prazo. Entón, quero dicir, se nos van a cobrar 3 recibos consecutivos porque se está incumprindo elaborar os padróns, ou se va a demorar mes a mes para que a xente vaya pagando mes a mes con cada mes actual.
entendo que o bon facer de vostedes será cobrar un mes e non porque haxa un retraso na elaboración do padrón, meterlle agora 3 meses, máis o mes actual en curso, á familia correspondente. É unha pregunta, ao mesmo tempo é un rogo. Mire, queríamos saber, se é posible, se teñen este dato, se non, pois xa non o darán, que cantidade lle reclama ao Concello a empresa Samaín Servicios ás Comunidades S.A.? Porque hai unha resolución da Alcaldía, a número 436 do 30 de abril, donde hai que remitir un expediente administrativo para a resolución de recurso contencioso administrativo interposto por esta empresa Samaín Servicios ás Comunidades no xulgado contencioso administrativo número 1 de Ferrol. Entón, queríamos saber que cantidade se reclama, se vai supoñer un custo para o Concello a representación xurídica que temos delegada na Deputación Provincial e se teñen cuantificado cantos xuros habrá que pagar a esta empresa. Bueno, se poden responder alguna destas preguntas, pois agradecemos. Mire, con respecto ao padrón das tasas polos servicios de suministros de agua e saneamento do primeiro trimestre de 2025 e a colación de que este padrón xa está resolto, recentemente vimos que o Pleno da Deputación aprobou cobrar o imposto de plusvalías de FENE. Saben vostedes cando empezarase a cobrar este imposto de plusvalía? Teñen da data, porque a aprobación de cobrar isto por parte da Deputación é da sesión ordinaria do 22 de maio. Entón, non sabemos se se vai demorar moito máis, se corre peligro que perdamos de cobrar algún mes atrasado polo plazo dos 4 anos que temos para cobrar débedas, etc. Mire, hai unha resolución da Alcaldía, a 479, de 8 de maio, está recente, sobre o padrón fiscal das escolas deportivas e culturais, en concreto o primeiro trimestre de 2025. Entonces, con respecto a isto, sería moi difícil sacar a licitación as escolas deportivas e culturais deste Concello. O digo por intentar aforrar o máximo posible e non facer unha adxudicación dun contrato menor de servizos, etc. Porque vimos que acaba de facerse unha adxudicación do contrato menor de servizos con un informe da Secretaría, que non está un informe desfavorable, para a adxudicación do contrato de mantemento e instalación de equipos de impresión para o Concello de Fene, un contrato de 9.014. É pouco, pero se saca a concurso, a mellor aforramos algo aí, non? É certo que este contrato sacouse por un ano nada máis, de maio de 2025 a maio de 2026, pero é pouca cantidade, pero é que por pouco, ao mellor, sacar a licitación a concurso este tipo de contratos custa menos que o contrato da luz, se pode sacar en unos meses, non? Digo, non sei. Pregunto se teñen pensado facer algún esforzo en sacar isto a licitación. Mire, vimos tamén unha resolución da Alcaldía, a 477, do 8 de maio, onde hai en concreto, unha modificación de crédito. Isto ven por o programa o proxecto FENE 1941, que recentemente sácase tamén a licitación por cerca de 60.000 euros. Poden aclarar en que momento está este proxecto de desenvolvemento local participativo, o FENE 1941? Porque vimos que hai unha partida de 11.000, na modificación de crédito, de 11.233,64 euros para este FENE 1941, non? Que, por certo, ten un informe favorable de intervención. Claro, todo hai que decirlo, non? Para o Concello de Educación
queremos saber si a raíz da carta que emitiu por rexistro a AMPA da Jorge Juan de Perlío, si xa tivo oportunidade de reunirse con esta AMPA ou planificar unha reunión, entendemos que tamén co equipo directivo do centro, non? A ver, da exposición de motivos que poñen nesta carta e do que solicitan, vemos difícil a intervención por parte do que eles pretenden conseguir. Pero tamén é certo que o ano pasado tiña dúas unidades e lle suprimiron unha, igual que lle suprimen a poden conceder, non sei. Habería que intentar darlle a atención que precisa este centro educativo e a estes pais que están preocupados porque van quedar nenos fora de matriculación. Mire, unha pregunta tamén é esta ordenanza de tráfico que temos aí pendente, te poderían dar un empurrón para empezar xa a traballar sobre ela? Porque xa fixemos aportacións, non? Fixemos aportacións os grupos, a ver se podemos sacala adiante no menos tempo posible. E o mesmo para o regulamento do cementerio, xa nos presentou o alcalde anterior xa unha proposta de regulamento do cementerio, pero ainda non tivemos ninguna reunión para debatir e discutir isto, non? Para o concelleiro de Obras, en Limodre, despois dos semáforos, máis en esquerda indo para Cabañas. Perdón. No, é para obras. É para obras porque, a ver, concelleira, perdón. E es concelleira tamén, perdón. Todavía sigo co... Ainda está moi recente o cambio... Sí, pero agradezolle o rigor. Agradezo o rigor. Se hai que correxirme, eu sempre estou a... Disculpe as concelleiras que lles tratara co xénero que non era o seu. Ben, digo isto porque nesa obra que xa está hormigonada de Limodre cara a Cabanas, máis en esquerdo despois dos semáforos, se fixo unha obra decente, en Tubaxe e tal, se formigou todo, e quedou, a verdade é que casi parece unha senda peonil do ben que quedou, hai que dicir todo. Pero hai unha zona, antes de chegar á casa número 55, que quedou ali de terra todo, unha cuneta con un desnivel grande. Por que ese cacho de 16-17 metros non se formigou? Se meteu a tubaxe, pero non se formigou. A verdade é que sempre eu penso, teño que facer a pregunta, sempre esquezo. Esta semana, cando pasei por ali, parei un momento, anotei, ven que temos o cartel, despois do noso cartel de entrada en Fene, temos o cartel do pos correspondente desa obra, quedou, xa lle digo, para máis datos, indo para Cabañas, despois do semáforo, máis en esquerda, que a obra que fixemos, Casa 55, a número 55, está antes de esa zona que quedou sin formigonar e sin nada. E con un desnivel bastante considerable que pode caer un peón de noite cando vaya por aí. Porque temos todo, pero que parece unha senda peonil feito, non? E logo un rogo. A mellor, quizás, desde que o vin a principio de semana, ata agora xa está resolto. A sinalización do camiño inglés que temos baixando polo río que hai aí ao lado de Titola, baixando para o cruce de aquí, pois está no chan dentro da parcela do que era a antigua escola de Titola, que se chamaba comúnmente. Está ao poste, pero o cartel caeu. A verdade é que o vin xa fai tempo, pero digo o mesmo que coa obra de Limodre. Esquézome de facer o rogo de que manden a alguén que o recupere e que o coloque. O digo porque por aí sabemos que pasa prácticamente todos os peregrinos, se non casi todos, non? Sí.
Además que se ve o cartel ali tirado dentro da finca. E outra pregunta que queríamos facer é con relación aos rexistros de entrada. Mire, observamos que hai cantidade, por non dicir o 80% dos rexistros de entrada, que todos teñen que ver coa limpeza da biomasa vegetal. Non sei se hai un plan de mandar cartas ou un bando da alcaldesa recomendando a todo o mundo que cumpla con a normativa. A mellor xa o fixeron, non sei, pero preguntamos. Porque a verdade é que no rexistro de entrada prácticamente é que todo, o 80% é iso. Despois, hai unha reclamación do día 9 de maio dunha persoa que fala de poner trampas para velutinas en parques para evitar picaduras aos nenos. Non sei se vostedes consideraron algo, se poden decirnos se as van a poñer, ou se xa están postas, ou se non o consideran necesario. O que vostedes consideren. Respostar. Tamén hai unha queixa que, además, nos parece bastante preocupante, que na pista polideportiva municipal de Maniños parece ser que últimamente a ocupan vehículos e estacionan nela. Independentemente de que isto é algo que se debe de evitar, si é certo que é fácil de evitar, é dicir, poñendo unhas cancelas ali e que non poda pasar un coche polo paso das cancelas, ou das portas, perdón. Pista de Maniños, sí. O día 11 de maio entrou unha queixa de Alejandro Ruibal Castro que los días 6 de mayo, 20 de mayo e 11 de mayo a pista polideportiva municipal de Maniños ha quedado ocupada por vehículos estacionada, impidiendo su uso para unha práctica habitual do deporte. Entón, non sei, haberá que poñer unha porta o suficientemente pequena para que non poda entrar un coche. Digo, non sei, vostedes seguro que terán máis imaginación que eu. Miren, outra pregunta que queremos é que temos un rexistro de entrada o día 13 de maio da empresa mixta de aguas de Ferrol que lle solicitan a vostede, o goberno, que realicen os trámites necesarios para proceder ao pago dos importes de facturas de suministro de agua. Non sei que debemos, que non lle debemos a Ferrol, se poderían aclarar. Eu pensei que estábamos ao día no pago nesto. Unha persoa na Avenida Naturais, no número 34 al 36, solicita a revisión e reparación da beirarrúa que transcurre aos alrededores da comunidade e na parte traseira do edificio pola calle de Muiños. A ver, é certo que se están amañando e se ve que están amañadas beirarrúas nas principais calles do Concello, pero a mellor hai outras calles aledañas que non se pasa tanto por elas e teñen os veciños que facer. Non sei se xa sabían desto e se xa puxeron órdenes para que se amañaran o antes posible. Despois tamén se van facer, ou se xa está feito, unha reclamación do 14 de maio sobre o pulsador da fonte da plaza do Camiñante Descoñecido de Barallobre que está perdendo auga, xa o dixo, pero pregunto se xa se solucionou, se non, en fin, independentemente da pregunta que fixera a voceira do Grupo Popular, nos queremos saber se o teñen en estudio ou se xa o solucionaron, claro. Mire, hai un contedor situado no lugar do río Castro, en Limodre, no camiño de Almeiras, que temos unha reclamación do día 20 de maio que parece ser que está en un estado de suciedade, insalubridade, o que din aquí, e deterioro, que é lamentable. Entón, non sei se xa se deron conta disto, o van a solucionar, ou se xa o teñen axendado solucionalo, ou que. A ver se nos poden contestar. E despois, xa vimos que tamén un escrito do 20 de maio da Xerencia de Financiación Autonómica e Local que insta a esta corporación a que aprobe medidas estruturais para aumentar os ingresos e reducción de gastos para o período medio do pago. Temos o escrito, non sabemos se xa se lles contestou ou se non se lles contestou. E logo, as sinais de pasos de peóns, que tamén falou na Rúa da Fraga
a voceira do Grupo Popular, tamén nos reiteramos e nos facemos eco desta petición dun veciño. E despois, todos os demais xa son peticións de biomasa que xa lles preguntaba ao principio de todo. Se teñen un bando ou que van facer. E nada máis. Bueno, pois irán contestando os concelleiros e concelleiras por orden, comezando polas preguntas do Partido Popular. Comeza o concelleiro de Urbanismo, por exemplo. Teño que agradecerles que preguntaran polas licencias. Quería dicirlle que o contrato menor que se realizou con asistencia técnica rematou en decembro, aínda que se facturaba por expediente, vale? Entón, bueno, se me deixa falar, sería unha maravilla. Entón, a cuestión é que había expedientes deses que se lle entregaron no mes de agosto a este estudo que, por requerimentos, subsanacións, etc., estaban incompletos por parte de quen solicitaba e se demoraron. Entón, facturou cando efectivamente estaban rematados eses expedientes, pero non se fixeron máis expedientes realmente que aqueles que se lle derivaron e se traballaron. Entón, bueno, falo de memoria sobre 30, pero darei información na comisión, porque é certo que nas últimas comisións non levo xa uns cuantas sin dar conta da relación de comunicacións previas e licencias que se aproban, entre outras cousas, polo gran traballo que están sacando adiante desde o Departamento de Urbanismo e que se mira en xuntas de goberno local podrían ver os centos de comunicacións previas que salen e algunhas obras que son de maior tramitación que tamén saen. Hoxe, por exemplo, foi un ascensor de licenza. Foron rehabilitacións, vivendas novas, bueno, hai de todo. Pero me comprometo nas vindeiras comisións levar toda esa información, xa que cando comenzaron as dúas técnicas que están agora, unha en decembro e outra que en xaneiro, había 400 expedientes pendentes de resolver. E, hombre, algo sacaron. Mais o que xa adiantou o propio externo no seu momento, non? Que vamos facer co SECOM? Pois nós de entrada nada. Eu xa me reunín con dúas empresas que prestan este servizo. En principio, as empresas veñen coa mentalidade de prestarlle servicio aos veciños ou ás empresas. Iso xa existía a nivel de proxectos industriais e agora se utiliza a nivel de vivenda. Hai unha ou dúas empresas só autorizadas a facer este traballo. Eu realmente pedinlles unha proposta económica para unha cuestión que me preocupa moito e que xa comentei que temos aí unha proposta tamén de regulamento, de ordenanza, digamos, das ruínas, porque hai un problema moi grave de ruínas en riba do dominio público. Igual sería operativo ou facer un contrato laboral específico, un plan de traballo específico con un personal municipal ou contratar un tipo de servizo que informara todas as ruínas e que lle diéramos un pouco de axilidade a eso. Fora diso, eu para o Concello como servizo municipal non o vexo operativo. Entendo que os informes técnicos e xurídicos deben ir feitos por personal municipal e o que veña de fora, informado técnico e xurídicamente con proxecto e que cumpla esta modificación legal, pois se lle dará para diante, que de momento non entrou ningunha. Despois, cuestións que preguntaron, eu creo que hai o furado ese da estrada de Maniños, o comento porque a enxeñeira mo dixo a min, como é un furado nunha estrada provincial, aí pasa unha canalización de auga de un regato que se comeu literalmente ao fondo da estrada. Pasou o mesmo que
pasou o mesmo que en Limodre, ali a altura, despois da asociación de veciños, pasou o mesmo. Tubaxes, pasos de auga estilo romano deses antiguos con lousas e cousas así que as lava. Este ano choveu bastante e as lavou directamente, ou pasou tamén arriba en Barallobre debaixo da iglesia, non? Aquí pasa auga bastante rápido por estradas e foi o que pasou. De feito, pasou de repente, estaba ben e de repente se fundiu a estrada nun punto. E houve que cortar e actuar de urxencia. O Comité de Seguridade e Saúde é unha desas cuestións que tratei co representante dos traballadores e que efectivamente preciso convocar a maior brevidade. Depende nosa, hai incluso medidas da empresa de prevención a armar, xa hai información aí sobre a que traballar e claro que se vai a facer. En relación aos terreos do Centro de Saúde, se fixeron xestións coas EPEs e iso é un desastre porque non contesta. E a alcaldesa, a alcaldesa e eu vamos a actuar aí novamente e reiteradamente, porque SEPES non responde, e incluso habrá que ir ali, porque fixemos o que nos dixeron eles, metido por rexistro, explicade todo, e non falamos só dos terreos do Centro de Saúde, falamos do remate porque hai que lembrar que o polígono está sin rematar, falta rematar as parcelas como en Cabanas, falta que nos entreguen a nós o chan dotacional que está por detrás do Gadis, entre o Camiño de Santiago, a estrada, aquela parcela toda, debería de ser entregada xa ao Concello de Fene, e falta tamén falar da porcentaxe da venta das parcelas que tampouco se materializou, e poden ser 400 ou 500.000 euros. Entón, nos emitíamos todo eso nun pack que podíamos falar xunto, separado, ou como quixeran, e non responderon. Constame que Tino, o alcalde, mensualmente, además, lles mandaba un correo recordándolles a solicitude e non obtuvemos resposta e agora a alcaldesa e eu volveremos a carga con ese tema, non? Si, a DIF aprobou no seu consello de non sei que a deixar sin efecto o convenio anterior, eso creo que xa o comentara Tino, e agora unha vez que deixen sen efecto, era para aprobar o novo convenio. Unha vez que eles o aproben, habrá que traerlo aquí ao pleno. Si, o resto que é o sector de servizos. E despois o Partido Socialista, obriga de conexión. Vamos ver, explico. Augas de Galicia mira reiteradamente e sistemáticamente e con minuciosidade o río Cádabo. Non sei se miran o río Miño, pero o Cádabo o miran facilísimo, porque baixan do coche e meten a probeta aí. E detrás, entre o Eroski e a Vivenda, aí había un verquido que ademais é curioso que a veces daba e a veces non daba. Entón, claro, é o problema de que a auga corre. Cando foi a concesión a Eroski, que se sacou a licitación e que a Eroski volveu a ganar, unha das cousas que facía era obras de mellora. E entre as obras de mellora nos detectamos que probablemente unha das fugas eran de algúns aseo do persoal do Eroski ao río, non? Por iso non era unha vertedura continua. E resulta que sí, que había unha vertedura. Eles arreglaron a vertedura, por iso os prazos parece que se dilataron. Eles arreglaron a vertedura e posteriormente seguía dando. Entón, mirouse a casa do lado. E, efectivamente, o problema era da casa do lado. Se lle consulta Viaco e a casa do lado, efectivamente, non ten conexión ao saneamento e o que se lles indica e o que se lles require é que teñen que conectarse ao saneamento con un sistema de bombeo pola súa conta, cousa que van a facer. E está falado con Viacua e nada máis. É dicir, iso é o que lle podo decir ao respecto deso. Se están tomando as medidas e os veciños están... Bueno, non lles queda máis remedio. Non lles queda máis remedio que estar de acordo, porque senón a asociación que Augas de Galicia nos repercuta a nós xa trasladaríamos a eles, porque é a súa responsabilidade, non a do Concello. E despois do encanto do SAF, tivemos a baixa da persoa responsable, é dicir, a responsable está de baixa e a que sustituiu estuve de baixa, por eso se demorou un pouquiño, pero vaise manter o acordado en canto aos recibos, non se lle van a acumular máis recibos. E despois...
Na limpeza de biomasa, sí, a xente aprendeu que se denuncia é máis fácil executar, e xa hai bando. Todo o mundo ten que saber que ten que limpar. Ademais, hai instruccións claras, e o Concello, actúa na medida do posible. Temos o infortunio neste momento que había 2 axentes en segunda actividade dedicándose a eso, e neste momento só está a Policía Local, que o cal debilita, digamos, a nosa capacidade inspectora. Pero con todo son os propios veciños os que meten por registro, e a unidade administrativa comunica aos titulares a presenza de maleza. E o que estamos además intentando é hai casos que son recurrentes sin veciño ou veciña, que hai expedientes xa de execución subsidiaria que se xeneraron, donde nós o que facemos en moitos casos recuperar esa información para actuar, e despois hai casos que son veciños coñecidos con pereza, que intentamos ir pola vía máis de darlles o toque e que actúen, e normalmente actúan. Con todos os expedientes non se pechan ata que actúan, porque senón é un problema, e é un pesadelo, porque a erva medra igual que nas nosas casas todos os días. Entón é unha cousa bastante cansada. E depois iba a comentar, aí meteron as facturas esas de Mafesa, pero hubo un retraso na conformidade por parte de Viacua. Non houve ningún problema noso, realmente Viacua retrasou a súa conformidade, por tanto chegaron aquí tarde, pero xa están pagadas, xa están no trámite de ser pagadas. Ola, boa tarde a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, pois atendendo as preguntas e os rogos do Partido Popular, en canto ao tema da Deputación e do pintado de pasos de peóns da Rúa da Fraga, xa se lles requeriu ata 3 veces o pintado, agora mesmo non teñen persoal para poder enviar, xa non só con pintado de rúas, senón tamén co tema dos desbroces, por exemplo, a Rúa da Armada, aínda se lles chamou fai 2 días, se non me equivoco, e non teñen nin empresa todavía para desbrozar, co cal non vai ser para inmediatamente, pero estamos aí día tras día intentando meter un pouco de presión. En canto as limpezas de márxenes das estradas xa se están a realizar, xa está a empresa máis persoal do Concello, e para a semana está previsto a limpeza da Mediana e o cruce de Fene, non? En canto ao pulsador da Fonte do Camiñante, me consta que xa estaba reparada, pero, bueno, pasaremos por ali de novo para ver se está reparado, se volveu a estropear, non? E en canto ao tema das queixas do servicio de taxis, é certo que recibimos por rexistro algunha queixa de algún veciño, e iso fíxonos manter unha reunión cos taxistas. Tivemos aquí unha reunión prácticamente, bueno, non viñeron todos, pero si a gran maioría. E, bueno, quedou todo para unha segunda reunión, foi unha primeira toma de contacto para ver como estaba a situación, e temos agora, non sei, non me atrevo a dicir, pero se non esta semana para que ven, pois teremos outra reunión xa co presidente presente, co fin de encamiñar un pouco a situación e que poida haber un servicio de calidade en Fene, non? En canto ao permiso da miña compañeira Alba, que agora está ultimando os detalles, pero vou contestar, se me permite, o tema do contrato das escolas deportivas. Hai que dicir que xa está rematado. O que pasa é que, por tema de prazos e tal, pois non sei se dará tempo a que saia xa para este novo curso que vai entrar. Esperemos que, se non pode ser para principio do ano que ven, si xa para o vindeiro curso xa poida facerse efectivo ese contrato e xa haxa unha empresa tanto para as escolas culturais e deportivas cun contrato gañado. En canto á ordenanza de tráfico,
sí que é certo que xa estiven botándolle unha ollada, e iso é algo xa que me pertence a min. Xa vin todas as aportacións, tanto do Partido Popular como do PSOE, e, pois, se queredes mesmo ao rematar este pleno, podemos poñer un día para falar do tema desa ordenanza e que vaya para adiante, non? Que máis? En canto ás trampas de velutinas, eu sei que algunha xa se puxo, hai un convenio coa Xunta de Galicia e Protección Civil, e, de feito, xa o ano pasado Protección Civil xa quitou algún deles, varios. Un deles, por exemplo, foi no Campo dos Pinares, e, bueno, pois, estamos tamén traballando nese sentido, non? E o tema da pista de Maniños, o ano pasado, pois, bueno, agora mesmo Maniños, por certo, desde aquí quería darlle os parabéns por gañar a Liga e por ascender de categoría. Claro, agora, a mesmo día de hoxe, teñen moitísimas categorías de fútbol base. Entón, ali, cando se adestra, complícase moitísimo o tráfico. Entonces, como medida moi puntual, puxemos o ano pasado que se pudera aparcar na pista só en algúns adestramentos e os días de partido. Como houve algunha queixa, falamos co pote e permitironnos deixar aparcar ali os días de partido para facilitar un pouco as cousas. Eso está claro que é unha medida puntual e ten que ser transitoria, porque evidentemente non vayan a deixar sempre o seu espacio, máis que nada porque eles tamén teñen actos ali e tamén teñen que ter sitio para aparcar os coches cando haxe algún acto ali. Entón, estamos tamén traballando en atopar unha solución nese sentido, porque está claro que ali o que hai é un problema de aparcamento. E o contenedor de Albieiras, pois, en principio xa está solucionado, pero, bueno, volveremos a pasar por aí para comprobalo, vai. E nada, os robos están apuntados e atenderei a todo o que se dixo. Pola miña banda, creo que nada máis. Bueno, pois, dende promoción económica, no que respecta á factura do alumeado Nadal, entendo que, como o ano anterior, que foron, por unha parte, o que é o alumeado que se fai todos os anos, e outro era o que tiñamos da ruta dos fotocols. Eran dúas cousas independentes que xa se fixera o ano anterior. Si que intentamos sacar unha licitación para englobar todo o que se fai de infraestructuras, pero ata o momento foi imposible facelo. Pero, bueno, estamos na idea de sacar a licitación o máximo posible das actividades que temos recurrentes todos os anos. Despois, no que respecta ao DFN 1941, non sei exactamente a pregunta, pero o que comento é que isto é o que trasladei na comisión con referente á segunda parte que ten o proxecto do GALP. Tiñamos primeiro que foi a imaxe o ano pasado, neste ano nos toca a execución do que é todo o proxecto en sí, e que é a parte solamente de todo o global que tiñamos, é a parte que é subvencionada, que é o único en principio que se vai a executar. Non sei se exactamente respondo, pero se non, despois máis datos os podo dar ao rematar. Despois, en cuanto ao cemiterio, o regulamento do cemiterio, acabo de asumir esas delegacións, entón, tan pronto teña toda a información, pois xa yo traslado. E en canto ao rogo, pois tamén tomo nota porque non tiña constancia da sinal do camiño. Nada máis. Concelleiro. Bueno, pois, a pregunta de Macesa xa respostou meu compañeiro e despois me sorprende moito as preguntas que fai o Partido Popular. Temos na orde do día un recoñecemento extrajudicial que solicitan retiralo para charlarlo con calma na seguinte comisión e fan todo preguntas de eso que vamos a falar na seguinte comisión. Todo preguntas de facturas. Pois, vale, pois non se preocupe, xa iremos preparando, non se preocupe. Concelleira. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, dende Educación, pois comentar en canto ao
Consello Escolar Municipal, pois que, bueno, dadas as datas nas que estamos, o que sí que teño previsto é reunirme coas direccións do centros antes do remate do curso para logo en setembro xa darlle o último empuxón e constituílo e convocalo. E en canto á problemática que teñen pois 4 familias do Colexio Jorge Juan, pois comentar que si estuvo en contacto, que falei concretamente coa presidenta da AMPA, e nada, que me comentou que de momento están á espera de recibir contestación ou unha aceptación de unha xuntanza coa Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos para ver se lles daba unha solución. Quedei en seguir en contacto con ela. Non. E penso que o resto das preguntas xa as contestaron os meus compañeiros. Concelleira. Bueno, pois con respecto ao tema da obra de Limodre, pois preguntarei e contestarei porque, como decía Cris, acabamos de aterrar e todavía... E con respecto ás facturas das podas, si me pode... Porque estas... Bueno, o tema das podas, si me pode decir en concreto... Traían ustedes un expediente para a súa aprobación, o terá aí, non? Dúas facturas. Era un expediente que traían hoxe, o Goberno Municipal. Que hai dúas facturas de poda, falaba Tres. Bueno, eu aquí teño dúas, así á vista, non teño todo o expediente aquí. Pero o que decía vostede, unha de 14.592,60, 14.592,60 é todas as podas dende Marques de Figueroa, e todo ata aquí. E a outra de 992,20 euros é que se ampliou despois para facer a poda dos plataneiros que hai na Rúa Hortela. E a outra, pois, eu de podas, non. Son as podas que... Pero, bueno, a revisarei e lle direi. Pero non teño máis facturas de podas, E, bueno, o do tema da obra de Limodre xa lle responderei e non teño máis preguntas. Así que, pola miña parte... Pois, referente á dación de contas do que falaba, contestareille no seguinte pleno ou falaremos por escrito sin ningún problema. Damos por rematado o pleno e hai unha petición de palabra de Toñín.